Moi boas noites a todos, benvidos a Milagrosa. Pregámoslle ás persoas que pola ubicación estades de costas, de espaldas á zona onde estamos presentando, si sodes tan amables e queredes xirar a silla para ver as entregas mellor, pois por nós, desde logo, perfecto. En principio, puñamos as sillas así, que é o habitual, pero se estades mellor, pois, encantados. Bueno, decía que moi boas noites a todos. Benvidos ao barrio Senlleiro, ao barrio da Milagrosa. Quero empezar por dar a máis cordial noraboa a todos os premiados, como non, representan os valores do noso barrio, un barrio que vai a cumplir 75 anos, vamos xa camiño do centenario, un barrio traballador, un barrio que naceu a carón de industrias como Frixa, como Abella, e que hoxe ten en torno a 22.000 persoas. 22.000 persoas que vivimos en este barrio, que estamos moi orgullosos, ademais, do noso barrio. E decía que a noraboa que traslado a todos os premiados porque representan esos valores que nosotros falamos tantas veces cando falamos do barrio. O esforzo, o sacrificio, o traballo, o carácter rural, a tolerancia, o diálogo, a honestidade. En unha palabra, o milagrosismo. O que vos di esa pancarta que hoxe nos acolle tanto ás persoas que estades vendo o acto como a todos os que ocupan os comedores, que están vendo a través de televisión, que están escoitando o acto e que están enchendo este restaurante, Manuel, donde sempre celebramos as 32 edicións deste premio. Repito esa noraboa, tratamos de recibirvos co mellor que temos, que é o himno do noso barrio, ese himno que fala de alegría, de orgullo de barrio, do barrio dos barrios, do barrio Senlleiro, do barrio da Milagrosa. Cada un dos nominados que hoxe vai a recibir o cariño deste barrio pasounos un currículum. A veces veredes que vamos a leer en primeira persoa, porque prácticamente vamos a ler textual os currículos que nos mandaron. Vai a firmar no libro de honra do barrio da Milagrosa, cada un deles, e a cada un pedímoslle que lexira a canción da súa vida. Isto é algo singular, que singulariza este premio dos milagrosistas do ano. Cada un elexía 3 cancións, por si coincidía. Este ano dáse precisamente unha coincidencia entre dous dos nominados, pero decíamos, a primeira que sexa a canción da túa vida, esa canción que cando recollas o premio, che pasen 1000 imaxes pola mente de cada un, que te emocione, e creo, veredes que hai moitas cancións con mensaxe, con compromiso, que realmente é importante e falan dos nosos nominados en esta edición 2024. Temos tamén unha amplia representación da vida política, social, económica, que vamos a presentar. Miguel Ángel Corredoira, o meu compañeiro. Pero antes de citar as personalidades que nos acompañan, as representacións institucionales, quero dar as gracias a este restaurante, o restaurante Manuel, que, como vos decía hai un momento, acolleu as 32 edicións do premio dos milagrosistas do ano. Así que, para Manuel Expósito, propietario deste restaurante, para min o millor de Galicia, pídovos ese primeiro aplauso desta noite. Bueno, a verdade é que o merece, porque aparte de que isto é un auténtico templo culinario, digo para os que sodes de fora de Lugo, para os que, se había algún caso, non coñecíais este restaurante, o restaurante Manuel,
E aparte que, bueno, sempre todos son facilidades para celebrar este premio, por lo tanto, creo que correspondía tamén e corresponde ese agradecemento que lle trasladamos a Manolo Expósito de Manuel Manuel. Bueno, quero tamén, como non, e o suelo facer sempre, excepto cando me olvido, cando me esquezo, que tamén é algunha vez, o mellor os anos teñen esa penalización, pero digo que quero lembrar a todos os compañeiros que estuveron día tras día contactando cos nominados, vendo, bueno, pues, todos os acompañantes, organizando, gravando as cancións, a complexidade dun premio no que moitas veces pois, eu son a cara visible, pero en moitas das ocasións non precisamente dos que máis traballa, dos que máis aporta. Por lo tanto, a ese equipo que estuvo en esta edición, coordinado por o meu compañeiro Luis Abel e por Ángeles Seijas, pois quero, como non, agradecerlles pois, todo o seu traballo. E comentábamos que hai unha amplísima representación da vida política, social, económica, empresarial, educativa desta cidade e da súa provincia. Seguidamente, o meu compañeiro, Miguel Ángel Corredoira, vai nomear as persoas que nos están acompañando institucionalmente cos diferentes cargos que ostentan. Moitísimas gracias, noraboa a todos os premiados e, en canto presentemos a presidencia, iniciamos xa as entregas dos milagrosistas. Así que vamos, Miguel, con esa relación de persoas da vida social, económica e política que nos acompañan hoxe. Bueno, boas noites a todos, benvidos autoridades, agasallados en Noraboa e todos os veciños por estar aquí a acompañarnos. Vamos a proceder, gracias Jesús, a ler a longa lista de autoridades que nos acompañan esta noite aquí nos premios milagrosistas do ano 2024. En primeiro lugar, doña Mercedes Paula Alvarellos Fondo, alcaldesa do Concello de Lugo. Don Pedro Blanco Lobeiras, delegado do Goberno en Galicia. Don Valentín González Formoso, presidente da Diputación Provincial da Coruña. Don Miguel Fernández Méndez, representante da Diputación Provincial e deputado da Área de Formación, Ensino e Economía do Coñecemento. Doña María Isabel Rodríguez López, subdelegada do Goberno na provincia de Lugo. Don Antonio López Díaz, rector da Universidade de Santiago de Compostela. Don Miguel Ángel González Arias, general da Guardia Civil. Don Luis Miguel Romera Pérez, comisario jefe provincial de Lugo. Don Manuel Yáñez Castro, inspector jefe do Grupo de Atención ao Cidadano do Corpo Nacional da Policía en Lugo. Doña Lara Méndez López, deputada do Parlamento de Galicia. Don Juan José Fernández Arrojo, subdelegado de Defensa en Lugo. Don Manuel Touceda Souto, coronel jefe da Comandancia da Guardia Civil de Lugo. Don Jesús Piñeiro Santos, jefe da Policía Local de Lugo. Don Antonio Ameijide Osorio, concelleiro no Concello de Lugo e diputado provincial e portavoz. Don José Manuel Río Espiño, inspector da Policía Local de Lugo. Don José Luis Piñeiro Santos, inspector da Policía Local de Lugo. Don José María Seijas López, presidente da Federación de Comercio de Galicia. Don Francisco José Fraga López, vicerrector de Organización Académica e Campos de Lugo. Doña Ana Belén Traseira Pena, directora da UNED en Lugo. Don Jorge Somoza Láceray, tesorero na Confederación de Empresarios de Lugo, CEL. Don Enrique Rozas López, concelleiro no Concello de Lugo. Don Juan José Rodríguez Gude, director do INS. Don Xosé Manuel Pernas Arias, director do Centro Penitenciario de Bonxe. Don José Francisco Real Castro, presidente da Confederación Empresarial de Hostelería e Turismo de Galicia, Hostelería de Galicia. Don Fernando Rois, presidente da COGABE. Don Eduardo Iglesias García, presidente do Colexio Oficial de Médicos de Lugo. Don Manuel Núñez Carreira, presidente do Colegio Oficial de Graduados Sociales de Lugo. Don Carlos Barceló García, comandante da Guardia Civil en Lugo. Don José Miguel Martínez Suárez, capitán da Guardia Civil. Don José Antonio Ferreiro Varela,
párroco da Milagrosa. Don César Dorado Pin, presidente de Acruga, Asociación Nacional de Criadores de Raza Rubia Galega. Don Mauricio Victorio Repeto Morbán, concelleiro de Xuventude Deportes do Concello de Lugo. Doña Olga López Racamonde, titular da Concellería Delegada de Benestar Social e Maiores. Doña Ángeles Novo Martínez, concelleira do Grupo Municipal Socialista do Concello de Lugo. Don Antonio Villamarín Rielo, comisario ex jefe provincial do Corpo Nacional da Policía de Lugo. Don Maximino Losada López, comisario ex jefe provincial do Corpo Nacional da Policía de Lugo. E don Alfonso Orol Castro, secretario do Club Baloncesto Breogán. Para todos eles, un fuerte aplauso. Pois para todos eles, evidentemente, como non, que se merecen ese recoñecemento por estar hoxe aquí, por acompañarnos. Como decía hai un momentiño, vades a ver que todos os nominados van a escoitar a canción que se entende a canción da súa vida, que lles emociona. E, bueno, para todos os que non sendo nominados acompañáis hoxe algún nominado, sodes colaboradores do acto, estades invitados. E, como non, para esas autoridades que acabamos de citar, para todas elas, vamos a poñer, mentras pedimos a presencia do representante da Diputación para iniciar as entregas, Miguel Fernández, vamos a poñer unha canción ca que sempre empezamos as entregas. Los amigos, unha mensaxe moi importante, porque ter un amigo de verdad, un amigo que non te traicione, un amigo que poidas contar con él, un amigo que poida saber onde está cando necesitas, é o que nos canta el Puma. Para todos, los amigos. Los amigos así como tú, como yo, de toda la vida, pocas veces se ven como tú, como yo, y nunca se olvidan. Hoy regreso hasta aquí y sin querer me cruzo contigo. Me da gusto decirlo, en esta tierra vive un amigo. Amigos de todos los nominados, amigos de todos vos, iniciamos as entregas, coa entrega que corresponde a Sonia Verdes Gil. Vamos a pedir para que acompañen o deputado de Formación e Vías e Obras da Diputación Provincial de Lugo, Miguel Fernández. Vamos a pedir que nos acompañe o noso compañeiro da Federación Veciñal, Gonzalo Rodríguez. E tamén, na entrega de Sonia Verdes, nos vai acompañar o presidente de Acruga, Raza Rubia Galega, César Dorado. Coa compañía de Gonzalo e de César Dorado, leemos o currículum de Sonia Verdes Gil. Sonia Verdes é vilalbesa, doutora en veterinaria pola USAP e especialista en benestar animal. Vencellou a súa actividade profesional ao sector agrogandeiro. Nacida na Feira do Monte, residiu dende nena en Vilalba, de onde é natural seu pai. O cuidado de unha tía súa estudiou a ESB no Colexio Virxen do Monte de Cospeito, salvando así as dificultades, nos di a propia Sonia, de falta de servicios propios e próximos no rural. Más tarde cursaría bacharelato no Instituto Basanta Silva de Vilalba. Agás os primeiros anos nos que as nenas e nenos solían fantasear, nos di a propia Sonia, amosou sempre un interés polas ciencias e polo funcionamento do corpo humano. Se ben, súa nai decía que sempre andaba no medio de algúns bichos que lle darían posteriormente a súa licenciatura en veterinaria. Así que, chegado o momento,
no canto de decidir si ser médica ou veterinaria, optou por esta última profesión na Facultade de Veterinaria de Lugo. A profesión de veterinaria permitiulle desenvolver a súa vida profesional en distintos eidos, moi diversos. Como veterinaria, comenzou a exercer na comarca da Terra Chá durante máis de 15 anos, chegando logo a exercer a profesión en diferentes ámbitos. Actualmente é a responsable da granxa provincial Galloso Castro, criada no seo dunha familia traballadora, donde se acostuma, nos dice a propia Sonia, a discutir de política e defender medidas progresistas. O progresismo é unha das señales de identidade e dos valores de Sonia Verdes. Sonia Verdes, que tuvo distintos cargos, foi parlamentaria, foi concelleira e tuvo distintos cargos tamén orgánicos no PSDG-PSOE. Manifesta os seus gustos musicales, Sonia, por Maná, por tamén Dulce Pontes, esa canción tan preciosa de Lela, pero Sonia Verdes nos pide escoitar unha canción de Queen, unha canción, el espectáculo debe continuar. Estas son, fixadevos, poderosas palabras que resoan na canción de Queen, con Freddie Mercury. O título da canción evoca un concepto profundamente arraigado no mundo do espectáculo. Pase o que pase, cos imprevistos que haxa, suceda o que suceda, o show sempre debe de continuar. Esta valiosa lección que nos deixou Freddie Mercury antes de falecer aos 45 anos a causa de unha neumonía branquial derivada do SIDA. Decir milagrosa e decir Sonia Verdes Gil. In the pantomime, hold the line. Does anybody want to take it anymore? The show must go on. The show must go on. Yeah. Inside my heart is breaking. My makeup may be flaking, but my smile still stays on. Whatever happens, I leave it all to chance. Another heartache. Bueno, moi boa noite a todos e a todas. Moitas gracias, alcaldesa de Lugo, delegado e subdelegado do Goberno, deputados, deputadas, demais autoridades, familia, amigos e amigas. Para min é unha honra recibir esta distinción e quero agradecerlle á Asociación de Veciños da Milagrosa e ao seu presidente no seu nome desta galardón tan importante dunha traxectoria que vencellei nos últimos tempos a granxa provincial Galloso Castro. Estando presente o deputado e concelleiro Miguel Fernández e outros deputadas e deputados da institución provincial, quixera salientar o esforzo que está a facer a Deputación Provincial a prol do sector agrogandeiro, a prol de fortalecer o campus Terra de Lugo, onde se concentra e aúna a meirande parte das titulacións das ramas agrarias. Ese esforzo, a través do impulso que se lle está a dar a Granxa Galloso Castro, está a converter a institución provincial nun referente non só en Galicia, sino fora dela. Son moitas as universidades de España, pero tamén de Francia, de Portugal, incluso doutras latitudes que se interesan e miran o que está a facer a Deputación na Granxa provincial, onde estamos a desenvolver diversos proxectos no eido da docencia, da investigación, do desenvolvemento, do I+D+I, para fortalecer precisamente o sector agrogandeiro, co ánimo de trasladar coñecemento ao sector que é tan necesario, co ánimo de ofrecer ao sector os profesionais máis cualificados para mellorar as condicións das explotacións gandeiras,
mellorar así a calidade de vida da xente que vive e que traballa no rural, que moitas veces é moi difícil. Polo tanto, moitísimas gracias a este barrio, como decía Jesús, tan emblemático, un barrio traballador e un barrio obrero, onde todos, aínda que non señamos residentes na capital, pois temos algún recordo especial. Polo tanto, o meu agradecemento máis emocionado, agradecerlle á familia que hoxe me acompaña e que me apoia sempre, e trasladarlle a miña noraboa a todos os milagrosistas e as milagrosistas deste ano 24 aos que me honra acompañar. Noraboa a todas elas e a todos eles, moitas gracias e boa noite a todos. Fairy tales of yesterday will grow but never die. I can fly, my friend. Show must go on. A canción de Queen que pedía Sonia para escoitar, mentras despedimos a Gonzalo e o presidente da Acruga, continúa Miguel coas entregas en nome da Diputación Provincial. Dicía que a canción de Queen nos dá paso a entrega, a seguinte das entregas, que corresponde a Pilar Ferreiro. Nacida en Lugo, nos comenta, Pilar, fai pouco máis de medio século, vinculada, vencellada desde a súa infancia a este barrio e ao seu entorno, dice, donde vivo día a día, disfruto del ocio, de los servicios que me ofrece la zona, apoyo y defiendo el progreso y la mejora del barrio, de sus vecinos, y me siento muy orgullosa, di a propia Pilar, de pertenecer a este lugar en concreto de la ciudad. Pilar está casada, ten unha preciosa filla preadolescente que intenta compartir o máximo do seu tempo. É diplomada en graduado social, graduada en relacións laborales pola Universidade, como non, de Santiago de Compostela, admiradora da artesanía e do diseño, realizou a especialidade de cerámica artística na Escola de Artes Aplicadas Ramón Falcón de Lugo. Na súa primeira andaina profesional estuvo vencellada a empresa privada en distintos ámbitos, entre eles o asesoramento fiscal e laboral, la cual, nos di Pilar, valora moi positivamente esa experiencia na empresa privada. Desempeñou distintos postos na Diputación Provincial, da que actualmente é a xefa de Servicio de Recursos Humanos. Vamos a pedir, xa que estamos falando de asesoramento laboral, fiscal, que o presidente do Colexio de Graduados Sociales, Manuel Núñez Carreira, exsecretario do Parlamento de Galicia, nos acompañe. Para rematar, o currículum que falaba de Pilar nos di: siento una gran pasión por el trabajo que realizo, del que disfruto enormemente y me considero muy afortunada. Os gustos musicales de Pilar Ferreiro están con Rosalén, Paso a Paso, e nos pide, como canción da súa vida, unha canción da malograda Whitney Houston. Canción publicada no ano 1997. Canción que Whitney Houston transformou en un himno a perseverancia e a determinación. A letra utiliza metáforas de unha viaxe que representa distintos desafíos e obstáculos que se nos presentan na nosa e na vida de cada un de nós. Decir milagrosa é decir Pilar Ferreiro Martínez. But when I get there, I know, 'cause I'm taking it step by step, bit by bit, stone by stone, yeah, brick by brick, oh yeah, step by step, day by day. Buenas noches. En primer lugar, muy brevemente, quería dar las gracias a las personas que pensaron en mí y apoyaron mi nominación para estos premios, a Jesús y a la Asociación de Vecinos, Comerciantes e Industriales del Barrio de La Milagrosa.
Me siento muy afortunada y orgullosa de recoger este premio, de recibirlo y de compartir este momento pues, con el resto de los nominados, con las autoridades y con los asistentes al evento. Quería aprovechar que este día tan especial para mí coincide pues, con un día también muy importante, una fecha familiar muy importante. Y para... Bueno, quería dedicarle el premio a mi hija, Sara, y felicitarla porque hoy es el día de su cumpleaños. Entonces, felicidades, Sara. Y nada. Muchas gracias. Bueno, a nosa próxima milagrosista nos di no currículo que nos entregou que, aínda que no seu carné figura María del Carmen, ela é Carmela. Con Carmela vamos. É nai de Íquere Aitana, burelesa de nacemento, polo tanto mariñán, e sobre todo nos comenta que é burelesa de sentimento, que é aínda máis importante, Carmela. Participativa e vinculada ao tecido asociativo de Burela dende nena, medrou sendo gaiteira, alfombrista, nos últimos anos vocalista nunha banda de rock da Escola Municipal. É enxeñeira técnica en informática de xestión e adicada profesionalmente á administración na empresa privada. Comezou na política como concelleira do Mar e Servicios Sociais do Concello de Burela recientemente, concretamente no ano 2020. Creendo firmemente, nos di Carmela, que a política é unha ferramenta útil para cambiar e mellorar a sociedade, a calidade de vida e a vida en xeral dos cidadáns. Nas pasadas eleccións de maio do ano 23, converteuse na primeira alcaldesa de Burela, con 41 anos e un programa e un equipo de goberno que pretende transformar Burela e aproveitar o enorme potencial que ten como vila estratéxica da Mariña. A comenzos deste ano tomou posesión como deputada provincial, asumindo a responsabilidade de traballar de xeito decidido dende a Diputación de Lugo polo conxunto da provincia. Isto permítelle a Carmela coñecer de primeira man as necesidades de barrios como este, o barrio da Milagrosa. Os gustos musicais de Carmela López están con Revolver, Viva Suecia, pero a canción que quere escoitar, a que nos puñía como primeira, como prioritaria, é unha canción de Alas de Sinova. Sinova é un grupo de rock español originario do País Vasco, cuyo nome significa energía nueva. Alas é unha chamada á importancia de centrarnos no momento, no presente, en disfrutar, en valorar o que temos, en ser conscientes de o que ao final o que conta é Carmela López. Vivirlo de frente, dejarlo brotar, siempre conscientes de la enorme suerte de ser y estar, de ser y estar. Te miran como si tuvieras alas, como si no fueras de este lugar. Te miran como si tuvieras alas, alas. Te miran como si tuvieras alas, es imposible de disimular. Creo que ya saben que eu vou a ser moi breve. Simplemente dicirvos que é un orgullo que existan barrios como este, con tanta identidade, con tanto orgullo de barrio, con un himno propio. Así que longa vida ao milagrosismo e adiante sempre. Moitas gracias. el momento perfecto es ahora. Será nuestro plan cruzar horizontes, dejar nuestro nombre en el último umbral. Que no importa el dónde, seremos el norte, la voz en la niebla, la calma en el mar. Alas de Sinova, e con esas alas nos vamos a Puleva, unha firma colaboradora da Milagrosa, Miguel Ángel Corredoira, que vai ler o currículum de Eusebio Sánchez Álvarez. Don Eusebio Sánchez Álvarez, lugar de nacemento na Coruña no ano 68.
Seus estudios básicos no Colexio Público Sagrada Familia da Coruña, o bachillerato no Instituto Agro do Orzán, tamén na Coruña. Súa formación universitaria, Inxeniería Técnico Agrícola, especialidade Industrias Agrícolas Alimentarias na Escola Universitaria de Ingeniería Técnica Agrícola de Lugo. O recorrido profesional, agrofinanciera e industrial, contrato en prácticas, ano 94, Leche Celta, fábrica de Meira, responsable da fábrica desde outubro do 95 hasta febreiro do 2002, en Puleva, fábrica de Nadela, responsable de produción desde marzo de 2002 hasta a actualidade. No seu tempo libre gustalle disfrutar ca familia, é unha idea de origen do concello onde ela é nativo, Concello de Aranga. Montar en bicicleta, tanto en monte como en carretera. Tamén lle gusta, por suposto, a lectura, principalmente a novela histórica. Tamén lle gusta colaborar ca Cátedra do Pan e del Cereal en actividades de análisis sensoriales. Recorrer a Ribeira Sacra, degustarse os viños e, como non podía ser de outra maneira, tamén estes viños no barrio da Milagrosa. Dentro de súas curiosidades, é fillo dunha familia de procedencia rural do Concello de Aranga e sempre se considerou da aldea a pesar de haber nacido e haberme criado na ciudad. A primeira visita del a recorda con 9 anos, cando miña familia tuvo seu primer coche. E ten a sensación de que mi vida estaba predestinada a transcurrir en Lugo desde ese momento. Desde ben pequeno quería estudiar lo que estudiou en Lugo e desde que ingresou na Escola Universitaria de Enxeñería Técnica Agrícola de Lugo xa non volveu a marchar desta ciudad. Don Eusebio Sánchez Álvarez. Os gustos musicales de Eusebio Sánchez Álvarez están entre Ennio Morricone, Milladoiro e vai escoitar a canción máis solicitada das 32 edicións dos Milagrosistas do ano. Sultan of Swing de Dire Straits, Sultanes del Columpio, canción do ano 1978. Reflexa unha crítica sutil á industria musical e ás tendencias da época, destacando a autenticidade, a habilidade dos músicos que tocan por pura pasión de facer música, en contraste ca música comercial. Decir Milagrosa é decir Eusebio Sánchez Álvarez. A band is blowing Dixie, double fall time. You feel alright when you hear the music ring. Well, now you step inside. Vamos a pedir que lle acompañen a Eusebio na entrega o representante da CEL, Jorge Somoza, e o da Hostelería de Galicia, Cheche Real. Con eles vamos a facer esas fotos de rigor. Jorge Somoza, Cheche Real, Eusebio, para recibir o agasallo dos Milagrosistas 2024. Sigue sonando Dire Straits. They're blowing that sound. Way on down south. Way on down south. London town. You check out Guitar George. He knows all the chords. Boas noites, é un placer e un orgullo para min estar aquí hoxe e vou dicir unhas palabras breves tamén. Hai 3 conceptos sobre as que a empresa para que traballo, Lactalis Puleva, construye todas as súas actuacións e o seu saber facer, que son sencillez, compromiso e ambición. Conceptos que Lactalis Puleva promove entre todos os seus colaboradores para que en base a eso conduzcamos o día a día. E son conceptos que penso que identifican tamén o barrio da Milagrosa e sobre os que se pode seguir desarrollando coa ambición de conformar un barrio modelo en moitos sentidos. Lactalis Puleva, de acordo coas súas políticas de calidad, seguridade alimentaria, medio ambiente e recentemente de nutrición e inclusión, publicadas para o conocimiento e concienciación de todos os colaboradores, pon o máximo empeño na posta a disposición dos consumidores de unha amplia variedade de produtos lácteos para contribuir a unha alimentación sana e equilibrada. E así, con isto, sentímonos moi orgullosos de poder contribuir coas nosas colaboracións coa Asociación de Veciños do Barrio da Milagrosa,
con produtos de calidade elaborados de forma responsable e sostible. Agradecer, como non, ao barrio da Milagrosa, a Asociación de Veciños, e tamén a directora da fábrica de Lactalis Puleva en Nadela, Isabel Álvarez, que hoxe me acompaña, xunto coa miña familia, a oportunidade de recoller este recoñecemento, que non é senón para a empresa da que nos sentimos orgullosos de pertenecer. Quero decirvos, o señalaba Eusebio na súa breve intervención, que estamos recibindo na Milagrosa un palé de leite e derivados lácteos todos os meses para socorrer a familias necesitadas en esas dúas grandes operacións que facemos da Operación Kilo, que levamos uns 40 anos prácticamente facéndoa, e ese programa, o programa Entre Veciños, de acompañamento de persoas que están solas e socorrendo a xente que necesita alimentos, que necesita produtos básicos. Gracias, Puleva, sin duda, como todos os demais, super merecido ese premio. Como é tamén o de Francisco Javier Carballada, que é un monfortino do barrio da Estación, 64 anos, fillo de ferroviario tan relacionado como é Monforte, co tren, con ferrocarril, raíces familiares en Bóveda, licenciado en Medicina pola USAC, 1984, trabajo nos dio propio Francisco Javier, 84-88, como médico xeral no Sabiñao. Ano 1992, especialista en alergoloxía clínica. 1994, inicia o seu traballo como facultativo especialista de alergoloxía no Hospital de Calde, dentro do complexo hospitalario Xeral Calde de Lugo. Doutor en Medicina pola USAD, doutor en alergoloxía. Dende 2016 é xefe de sección de alergoloxía do ULA, do Hospital Universitario Lucus Augusti, donde lidera a adaptación da alergoloxía aos tempos actuales. É membro da Sociedade Española de Alergoloxía e Inmunoloxía, tamén da Sociedade Galega de Alergoloxía e Inmunoloxía, membro do Comité de Himenópteros. Ao largo de 30 anos ten unha gran cantidade de publicacións, máis dun centenar de artigos en distintas revistas especializadas, e para facer a entrega do Dr. Carballada vamos a pedir ao presidente do Colexio Médico que nos acompañe en esta entrega. Os gustos musicales do Dr. Carballada están entre Siniestro Total, Miña Terra Galega, David Prado, Himno do Breogán, pero a canción que vamos a escoitar é un referente, ese Blowing the Wind de Bob Dylan, Soplando en el Viento. É un himno da década dos 60. Encapsulado no espírito de cambio e búsqueda dunha sociedade que nos anos 60 quería cambiar o mundo, quería buscar algo mellor en tempos turbulentos. A letra plantea unha serie de preguntas retóricas que abordan temas profundos como a paz, a liberdade e a xusticia social. A través destas preguntas, Dylan suxire que todo está escrito no vento, porque dicir Milagrosa é dicir Francisco Javier Carballada González. Yes, and how many years can a mountain exist? Buenas noches, gracias Jesús, gracias La Milagrosa por este premio. Y quiero darle enhorabuena a todos los premiados. Y para mí, compartir este premio con gente, con personas de tan alta calidad científica y humana, pues para mí es un orgullo. En el papel que me entregaron, me comentaron que tenía que decir cuál era mi relación con La Milagrosa. Pues os he de decir que mi primer domicilio
aquí en Lugo fue en la Milagrosa y mi primera consulta también fue aquí. Y tengo una imagen de la primera vez que vine a Lugo, que ya vine mayor, porque en los de Monforte íbamos a las compras y por ocio a Orense, ¿no? Y la primera vez que vine veía en la avenida La Coruña, yo miraba que no tenía fin. Y dije, esto es inmenso, es otro Lugo dentro de Lugo, ¿no? Y pues nada, después por mi actividad profesional he tratado con muchos vecinos de la Milagrosa y la impresión mía, o la impresión que tengo es que los vecinos de la Milagrosa tienen un orgullo de pertenecer a su barrio, ¿eh? Y bueno, pues yo creo que nada más. Solo quiero dar las gracias a la gente que me acompaña, por supuesto a Isabel, a José Manuel, a Fernando, a Ramón, porque tenían otros eventos y aplazaron estos eventos por acompañarme. Muchas gracias. Before they're allowed to be free. Yes, and how many times can a man turn his head and pretend that he just doesn't see? O doutor Carballada falábanos desa arteria comercial da que tanto nos podía falar José María Seijas, por exemplo, que empezou nas súas actividades como representante do comercio, precisamente na Avenida da Coruña, e que é o presidente dos comerciantes de Galicia. Esa avenida inmensa, efectivamente, doutor Carballada, que é a avenida comercial por excelencia de Lugo. Con ese todo está escrito no vento, nos vamos tamén da actividade comercial. Nos vamos hasta as termas. Miguel. Don Esteban Patiño Alves. Lugar de nacemento, Santiago de Compostela, alá polo ano 76. Na súa formación académica, no ano 2004-2022, varios cursos de gestión empresarial, marketing, gestión comercial, gestión patrimonial e informática. 2011-2012, máster executivo en dirección e administración de empresas, EMBA, CESMA e Business School. Desde o ano 96 ao 2001, licenciatura en Dereito, Facultade de Santiago de Compostela. No ano 2004, licenciado en Dereito pola UNED. No eido profesional, responsable de centros comerciales con máis de 10 anos de experiencia. Definir un plan propio de análisis da competencia, control, supervisión dos principales subcontratas, gestión de equipos, elaboración, ejecución do control presupuestario, elaboración de informes semanales, mensuales, etc. Plan de marketing, gestión para centros comerciales en todo tipo de régimes. Comunidade de propietarios, comunidades de bienes, fondos de inversión e propietario único. Gestión de centros comerciales durante o seu proceso de reforma e mellora. Centro comercial As Termas de Lugo e Parque Mediana Rivas Futura. Experiencia profesional no ano 2015, actualmente, desde o ano 2015, director do Centro das Termas de Lugo con Gentalia 2006 SL. No 2019 participa no equipo de posta en marcha do Centro Comercial Lago de Sevilla con Gentalia 2006. Desde o ano 2006 ao 2015, xerente de varios centros comerciales, tales como JLL, H2O, Parque Mediana Superficies Comerciales, Rivas Futura, Rivas Bocía Madrid, Príncipe Pío Madrid, Plaza Mayor, Xátiva, Gandía, participación nos equipos de posta en marcha dos centros comerciales de pequenas e grandes superficies, Rivas Futura, Fuensanta, Móstoles, Parque Medianas, do Camiño Real, San Fernando de Henares, instauración de procedimientos de traballo en mandatos otorgados a JLL en Centro dos Cantones, Vilaxe de A Coruña, Laco en Victoria e Parque Comercial Vía Sabadell. De 2005 a 2006, coordinador de cines en Cinasa Compañía de Iniciativas e Espectáculos S.A. De 2004 a 2005, coordinador do Centro Europeo de Intercambio de Resolución de Conflitos en España no Estudio Jurídico Lema en Madrid. E desde o ano 2004 a 2005, pasante abogado, Dereito Mercantil e Civil no Estado Jurídico Lema en Madrid. Vai acompañar en esta entrega o noso compañeiro Fernando Rois, presidente do Movimento Veciñal de Galicia. Os gustos musicales de Esteban Patiño están entre Frank Sinatra, Led Zeppelin e esta que vai escoitar, Lucha por tu derecho, que é unha canción
Beastie Boy, un himno de rebeldía juvenil que se converteu en un ícono da cultura nos anos 80. A través da súa letra, a banda neoyorquina expresa unha sátira contra os estereotipos dos adolescentes e as expectativas de seus pais. Decir Milagrosa, decir Esteban Patiño Alves. Canción de rebeldía, canción de valores. Eu quero agradecerlle a Esteban Patiño a colaboración. Recientemente cedíanos para os programas solidarios, unha recadación de 250 kilos de alimentos. Colabora con nós na Operación Xuguete, nas Navidades. A verdad que nos están aportando alimentos para esos programas dos que vos falaba. Operación Kilo entre veciños. Gracias, Esteban. E vainos a dirixir, como os demais nominados, unhas breves palabras. Señora alcaldesa, delegado del Gobierno, subdelegado del Gobierno, concejales, vecinos, buenas noches. En primer lugar, quiero felicitar a todos los nominados. En segundo lugar, agradecer en nombre del Centro Comercial Las Termas, a quien represento, pues este premio. Y en último lugar, no me quiero olvidar de la gran labor que hace la Asociación de la Milagrosa con toda la sociedad lucense. Enhorabuena y muchas gracias. Despedimos a Miguel Fernández para que a institución do Goberno Central sexa a que tome a palabra en estas entregas. Por favor, delegado do Goberno e subdelegado do Goberno en Lugo, Pedro Blanco Lobeiras, o delegado do Goberno, o cual lle quero agradecer ademais. Sempre que o invitamos a un acto, sempre está o delegado do Goberno con nós. Se os milagrosistas, se o Día do Veciño. Por lo tanto, delegado, moitas gracias. Isabel, ven para aquí, que tamén che corresponde estar aquí. A nosa subdelegada, da que estamos además moi orgullosos. Chámala por teléfono, colle o teléfono sempre, aténdete, eso chámase cercanía. Bueno, pois con eles vamos a facer as entregas que corresponden ao Goberno Central. E a primeira destas entregas é a do coronel Touceda, Manuel Touceda Souto. Nací, nos di Manuel Touceda, en 1971 en Pontevedra. Mi padre, nos comenta o coronel Touceda, era guardia civil y debido a su profesión, mi niñez transcurrió en distintas poblaciones de Galicia. Al final, nos establecimos la familia, nos dio coronel, en A Estrada, lugar al que me encuentro muy vinculado. Facendo unha traxectoria, nos dio coronel Touceda da súa vida profesional, que en 1989 trasladouse a estudiar a Málaga para preparar as oposicións á Academia Xeral Militar, na que ingresa no ano 1990. Despois de 5 anos de formación, 2 en Zaragoza e 3 en Aranjuez, finaliza os seus estudios superiores militares, conseguindo o empleo de teniente aos 24 anos. Facendo tamén unha referencia persoal, o coronel Touceda nos dice que no ano 99 casouse con Karen, unha guatemalteca, a que lle profesa unha auténtica adoración. Ten unha filla de 22 anos que fai pouco rematou os estudios de enxeñería. Durante mis más de 30 años, nos dio o coronel Touceda, de servicio hasta llegar a mandar la comandancia de Lugo como coronel, he estado destinado en Canarias, en misiones en el extranjero y en los últimos 9 años en Pontevedra. Orienté mis primeros años de profesión en unidades de investigación. Estuve destinado, nos dio coronel Touceda, en unidades antidroga, servicio de información, y mi último destino fue el de jefe de operaciones de la comandancia de Pontevedra.
En 30 años de carrera militar he realizado cursos relacionados con mi profesión, condecorado con medallas ao mérito policial, ao mérito civil, ao mérito de protección civil, ao mérito militar, 8 medallas de mérito da Garda Civil, Cruz de Plata. Completé mi formación militar, nos dio Coronel Touceda, con la licenciatura en Derecho. Estoy encantado de poder ejercer mi profesión en esta provincia de Lugo, me encanta mi profesión y me siento orgulloso de ser guardia civil. Vamos a pedir, como non podía ser de outro xeito, que acompañen o delegado do Goberno en Galicia e a subdelegada do Goberno en Lugo, o xeral da Garda Civil, Miguel Ángel González Arias, o que lle agradezco ademais, que sei que hoxe tiña algúns compromisos, pero o xeneral díxonos que tiña que estar na Milagrosa. Os gustos do Coronel Touceda sitúanse en primeiro lugar en ese cada respiro que tomes. Fue escrita por el líder del grupo Sting, que convirtió en el mayor éxito de 1983. Sting ganó el Grammy de la edición del 84 a la canción del año. La canción que vamos a escuchar explora los límites entre el amor y la posesión y cómo el deseo puede convertirse en una obsesión que borra límites personales. Sin límites, decir Milagrosa es decir Coronel Manuel Touceda. Quero pedirlle tamén ao meu compañeiro Manolo Castiñeira que nos acompañe en esta entrega. Manolo, que non sei moi ben por onde está situado. Manolo Castiñeira, por favor, acompáñanos con estas fotos que para a posteridade nos deixarán como milagrosista o Coronel Touceda. Dar las gracias por hacerme milagrosista, es un reconocimiento que en absoluto me merezco, pero sobre todo quería dar las gracias a vosotros, a la sociedad lucense, por las muestras que recibo a diario de afecto y de cariño hacia la Guardia Civil. De verdad que muchísimas gracias. Decíalle a Miguel que non se vaya porque, ademais, falando con él, comentábame que o seguinte dos milagrosistas é da súa promoción da Academia Militar. Bueno, pois a seguinte das entregas corresponde ao subdelegado de Defensa. Para esta entrega vou a pedir tamén que nos acompañen Quique Rozas, concelleiro no Concello de Lugo, que traballou en defensa durante moitos anos e que además sei que ten unha relación moi directa co subdelegado de Defensa, e Antonio Ameijide. Leovos o currículum do coronel de Intendencia do Exército de Terra, Juan José Fernández Arrojo. É asturiano, nacido en Avilés, pero seus pais son do Corgo, aquí na provincia de Lugo. Ingresa na Academia Xeral Militar do Exército de Terra no ano 1983. Pertenece, Miguel, 43 promoción. A 43 promoción da que sale como teniente do Cuerpo de Intendencia en xullo de 1988. O seu primeiro destino foi o grupo logístico da entonces Brigada de Infantería Lixeira Aerotransportable, Brilat, da Coruña.
con posterioridade ocupou destinos de carácter económico-administrativo. Por exemplo, a xefatura de intendencia da rexión militar noroeste, especialista en loxística. No cuartel tamén xeral da Forza Loxística Operativa. No empleo de teniente coronel, exerceu o mando da sección de Asuntos Económicos da Brigada Galicia 7 de Pontevedra. Ao ascender a coronel, asuma a xefatura de Asuntos Económicos do cuartel xeral da Forza Terrestre en Sevilla. Dende 2022 é subdelegado de Defensa en Lugo. Participou en misións internacionais de defensa do noso país en Bosnia, Irak, Afganistán, Líbano e Kosovo. Respecto á formación, entre outros, e, ademais, diplomado en paracaidismo, loxística, estudios económicos de aplicación militar. Realizou o curso de actualización de desempeño de cometidos da Oficina Xeral. Fala inglés, realizou estudios internacionais da OTAN en Alemania e Italia, ten un gran número de condecoracións nacionais e internacionais e colabora habitualmente na revista Exército e no Memorial do Corpo de Intendencia. Casado e con unha filla, os gustos do coronel Arrojo, Fernández Arrojo, están entre Madonna e Celtas Cortos, pero a canción que pide escoitar é unha canción de Nancy Sinatra. En español, estas botas están hechas para caminar. É unha canción clásica do xénero pop do ano 1969 que versionaron innumerables artistas. A canción fálanos dunha muller pensativa para cometer algunha venganza. Non falemos de venganza, falemos de Milagrosa. Escuitemos, eso sí, a canción de Nancy Sinatra para decir que a Milagrosa é Coronel Juan José Fernández Arrojo. And now someone else is getting all your best. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days these boots are gonna walk all over you. Yeah. You keep lying when you ought to be truthin', and you keep losing when you ought to not bet. You keep saying when you ought to be a changin'. Buenas noches. Es muy difícil ser original cuando uno tiene tanta gente alrededor premiada con tantos valores. Yo, en primer lugar, como todos el resto de premiados, querría felicitar a los que hoy han recibido el honor de ser milagrosista. Y, en segundo lugar, me gustaría dar las gracias a la Asociación de Vecinos por este honor. Y como representante institucional de las Fuerzas Armadas, creo que estoy en el derecho y en el deber de recordarles que ahora mismo hay cientos, miles de militares que están al pie de un radar, están en una fragata o en un submarino, o están en un montón de países en el extranjero en situaciones bastante complejas. Me gustaría tener un recuerdo para ellos y que ustedes también tuvieran un recuerdo para ellos. Muchas gracias. Something you call love, but confess. You've been a messin' where you shouldn't have been a messin', and now someone else is getting all your best. O meu compañeiro Miguel Ángel Corredoira vai a ler o currículum da delegada, da directora de Muface, que é a seguinte, unha veciña do barrio, ademais, a seguinte das nosas nominadas. Vai acompañar en esta entrega a Juan José Gude, director da Seguridade Social. Gude, por favor, se nos acompañas. E vamos a ler o currículum de María Noemí Fraga Corredoira. María Noemí Fraga Corredoira nos dice que pensar na súa infancia é pensar neste barrio, donde naceu. Os meus recordos virán ao redor da Praza da Milagrosa, do Colexio Divina Pastora, onde estudiei, da igrexa, das súas rúas contiguas. Para min é imposible pensar na miña nenez e non pensar neste barrio. Logo de terminar os estudios no Colexio do Barrio, pasou ao Instituto Ángel Fole, moi preto a esta zona.
continuando despois a miña formación na Escola Politécnica Superior de Lugo, onde terminei os meus estudos como enxeñeira técnica agrícola. De seguido, realicei un máster en prevención de riscos laborales, calidade e medio ambiente. Despois de varios anos na empresa privada, decido dar un salto á pública obtendo o meu primeiro destino como funcionaria de carreira en Elche, Alicante. máis concretamente no Ministerio de Interior. Alí paso máis de 6 anos nos que sempre tiven claro que tiña un lugar onde voltar, o lugar dos recordos da súa infancia, que serveron para formar o seu carácter e polos que considero que sempre serei veciña do barrio da Milagrosa, viva ou non en el. No ano 2016, volto á miña cidade por un concurso de traslados no que obteño praza na Mutualidade Xeral de Funcionarios Civis do Estado. Logo de varios anos nesta oficina e despois de promocionar na miña carreira profesional en maio do pasado ano, noméame directora do Servicio Provincial de Muface en Lugo, posto que veño desempeñando ata agora e desde onde prestamos asistencia sanitaria e social a un colectivo de aproximadamente 12.500 mutualistas e beneficiarios pertenecientes á provincia de Lugo. Doña María Noemí Fraga Corredoira. Os seus gustos musicales están entre Siran, Ismael Serrano, pero Joaquín Sabina é o seu preferido. Joaquín Sabina con Peces de Ciudad, ano de publicación 2002. Canción que compuxo Joaquín Sabina xunto ao seu inseparable Pancho Varona, sendo unha poética reflexión sobre a vida moderna, o amor e a nostalgia. A letra lévanos a través dunha viaxe que comeza co recordo dun amor xuvenil e efímero, descrito con cores cálidos pero tenues, suxerindo que é algo hermoso, pero que moitas veces non perdura. Decir Milagrosa, decir María Noemí Fraga Corredoira. Si bemol de Jacques Brel, conocí a Mademoiselle Amsterdam. En la fatua Nueva York da más sombra que los limoneros, la estatua de la libertad. Pero en Desolation Room las sirenas de los petroleros no dejan reír ni volar. Bueno, boas noites a todos e a todas. Quería dar as gracias á Asociación de Veciños e Comerciantes Industriais da Milagrosa e ao seu presidente, Jesús, por contar conmigo para formar parte desta noite tan especial. Gustaríame dedicarlle este recoñecemento ao meu marido, Óscar, que está aí polo seu apoio incondicional sempre. Moitas gracias a todos. Por mis sueños va ligero de equipaje y sobre un cascarón de nuez mi corazón de viaje, luciendo los tatuajes de un pasado bucanero, de un velero al abordaje de un no te quiero querer. Bueno, vamos ahora a ter, aínda que vai a ser unha entrega personalizada, pero queremos ter un recordo dentro da gala de hoxe, e además quen mellor que a súa delegada e o delegado do goberno, porque a Policía Nacional cumple 200 anos. E aparte, como digo, de personalizar este premio, eu vou a pedir a 3 comisarios xefe que temos entre nós que nos acompañen para esta entrega. En primeiro lugar, o magnífico comisario xefe que temos, tamén sempre collo o teléfono, sempre. Romera, Luis Miguel, por favor, acompáñanos. Pero, ao mismo nivel que Romera, aprendín hai pouco de María José Villamarín, que me dixo que os comisarios non se xubilan nunca. E os comisarios xefe menos, verdad, Antonio? Antonio, o meu gran amigo Antonio Villamarín, por favor, acompáñanos. Massimino Losada, que este é o teu sitio. Bueno, é unha honra para nós ter a 3 comisarios xefes de Policía de Lugo. Os 3 estiveron destinados
aquí, en Lugo. E dicíamos que a Policía Nacional cumple 200 anos. E nós non podíamos esquecer isto. Durante este ano, me dicía Luis Miguel Romera en un pequeno escrito que me mandou, dende o 13 de xaneiro, encontras a Policía Nacional celebrando o seu bicentenario. Fixadevos que o corpo da Policía Nacional, o seu antecedente, inicio, é xaneiro de 1814. 200 anos presente nas principales ciudades do país. Desde a súa creación, a Policía Moderna, a Policía Nacional, o Corpo de Policía, foise actualizando e tamén, como non, adaptando á realidade política e social de España, con diferentes denominacións, pero sempre, sempre co espírito de servicio e compromiso á sociedade, garantindo os dereitos dos cidadáns, a seguridade pública, a consolidación e o fortalecemento da democracia. A Policía Nacional sigue sendo unha policía de vanguardia. Pode presumir de ser a institución policial que primeiro incorporou a mulleres nas súas filas, con idénticas funcións que os seus compañeiros. Hoxe en día, ademais, é unha das institucións millor e máis valoradas pola sociedade española. Hoy, como sempre, nos decía en este escrito Luis Miguel Romera, el empeño de la Policía Nacional es el de trabajar por y para los ciudadanos, como viene haciendo desde su creación durante 200 años. Eu deséxolle como mínimo outros 200 anos. E vamos a personalizar esta entrega, porque unha entrega colectiva, pois, para todas as persoas que pertencen ao corpo, sería imposible. Digo que vamos a personalizar esta entrega, estos 200 anos, en Moisés Muñiz García. É inspector xefe da Policía Nacional aquí en Lugo. Naceu en León, viviu a súa infancia e xuventude na cidade leonesa, orientouse hacia formación en administración e dirección de empresas, o tempo que descubría ese barrio húmedo, ese barrio que trasladada aquí a Lugo sería algo así como a calle da Cruz, a calle dos Viños, un barrio pues evidentemente moi importante en León. Serviu na base militar do Ferral de Bresnega, en León. Ingresou na Escola Policial de Ávila en setembro do ano 2000. Durante 2 anos estivo formándose como inspector de policía. En setembro de 2002 iniciou o período de formación de prácticas na cidade de Vigo, donde ten ese primeiro contacto ca realidade policial. Tras xurar o cargo como inspector de policía, obtén distintos destinos ata que no ano 2003, concretamente en abril, é destinado a Lugo. Desenrola distintas actividades dentro da policía, xefe de grupo de información, de módulo integral de proximidade, de grupos de estupefacientes, de grupo de seguridade privada, participando, como digo, en distintos grupos. No ano 2007 afianza a súa relación personal ca cidade porque inicia unha relación cunha persoa, con Lorena, que vive no barrio da Milagrosa e rexenta un negocio, un comercio, unha actividade comercial no propio barrio da Milagrosa. Froito desta relación familiar, instálase no barrio, no noso barrio, no barrio da Milagrosa, donde está crecendo o seu fillo e disfruta dos momentos de ocio nos lugares de hostelería da nosa zona. En setembro do 18 resulta apto na fase de concurso oposición á categoría de inspector xefe da Policía Nacional. Tras un breve período formativo no Centro de Formación de Carabanchel, destínano á Comisaría Provincial de Ourense como xefe de Brigada de Estranxería e Fronteiras. Marzo do 19 retorna á cidade de Lugo. En setembro do 19
e nomeado xefe da Brigada Provincial de Policía Xudicial, posto de traballo que desempeña na actualidade, pois xa ten numerosas condecoracións e felicitacións, e os seus gustos musicales están entre Alejandro Sanz, Marc Anthony, Manolo García, pero nos pide escoitar unha canción de Elton John. A canción é Lo siento, parece ser la palabra máis difícil. A través da súa interpretación, Elton John invita a reflexión sobre a importancia da comunicación e o perdón nas nosas interaccións persoais, así como a coraxe que se ten que ter e requerir para admitir cando un está equivocado, cando un está trabucado e pide disculpas de todo o corazón. Nos vamos a 1976. Elton John. Decir milagroso é decir Policía Nacional e é decir Moisés Muñiz García. And awake to find that you're not there. What do I do to make you want me? What have I gotta do to be heard? What do I say when it's all over? Sorry seems to be the hardest word. It's sad, so sad, with a sad, sad situation. Bueno, buenas tardes a todos. Quiero dar en primer lugar las gracias a la Asociación de Vecinos del Barrio por este reconocimiento. Dar las gracias también a mis amigos que han venido aquí a este acto y a mi mujer y a mi cuñada que también están ahí sentadas. Yo llegué a Lugo en el año 2003 como inspector de Policía Nacional. Venía de paso, pero me enamoré de la ciudad y de la chica más guapa del barrio de La Milagrosa, que se llama Lorena y está ahí sentada. Y aquí... Y aquí estoy recogiendo este reconocimiento, que es para mí un orgullo y para toda mi familia, que no puede estar aquí hoy porque son de 250 kilómetros y no podían venir. Simplemente quiero dar las gracias y dedico este reconocimiento a todos los compañeros de Policía Nacional de Lugo y otros operadores de seguridad que con su profesionalidad y entrega hacen de Lugo una de las ciudades más seguras de España. Va para ellos este reconocimiento. Mi enhorabuena también al resto de homenajeados y nada más. Gracias. What do I do to make you love me? Oh, what have I gotta do to be heard? What do I do when lightning... Bueno, falábamos da incorporación da muller aos corpos de policía e vai ser o caso precisamente da seguinte da nosa nominada. Luis Miguel, que temos que dicirche que tiñas que continuar un pouco máis. Vamos a dedicar un pouco máis de traballo suplementario. Voulle pedir ao xefe da Policía Local, o meu gran amigo, Jesús Piñeiro, un magnífico xefe da Policía Local, que nos acompañe en esta entrega. El, xunto co delegado do Goberno, a súa delegada e o comisario xefe, van a ser os que se fotografíen en esta entrega con Eva Real de Besa. Naceu hai 51 anos. En un dos entornos, nos di a propia Eva, máis atractivos da cidade de Lugo, o barrio da Ponte. Sendo unha nena, seus avós, chegados dunha aldea de Palas de Rei, viñeron a vivir a Piringalla. A Milagrosa conseguiu convertirse no seu segundo fogar. Quen lle iba a decir naquel intre que anos máis tarde coñecería o dono dun establecimiento da segunda rúa máis comercial do noso barrio, do Camiño Real,
concretamente o negocio Frutería Marisa. Casáronse e estableceron a residencia en este barrio e aquí siguen despois de 28 anos. Policía do Ayuntamiento de Lugo dende fai 31 anos. Formou parte da segunda promoción na que as mulleres accederon a este servicio, o servicio da Policía Local. Con tan solo 20 anos, integrárona en un dos turnos de Policía Local, concretamente na Unidade de Policía de Barrio, unha época na que a súa presencia na calle xeraba unha certa curiosidade, pero que ela sempre afrontou ca naturalidade de sentirse apoiada por todos os seus compañeiros. Recorda con especial satisfacción as xornadas de servicio na Milagrosa, no barrio que hoxe nos acolle a todos. O trato cos seus veciños permitíalle a Eva achegarse aos seus problemas e ás súas necesidades. Tras o seu paso por esta unidade, os seguintes destinos foron a Sala de Comunicacións do Corpo e a Oficina de Atención ao Cidadán, dende onde canalizaba os policías de servicio na rúa, as demandas e as inquedanzas dos cidadáns. Na actualidade, presta servicio na Unidade de Xefatura e Plana Maior da Policía Local de Lugo, exercendo funcións administrativas e de organización. Enlace cas asociacións, federacións e colectivos veciñais. Labor que non lle apartou e que realmente a enorgullece do seu traballo, da súa integridade e, sobre todo, do compromiso cos cidadáns. Como membro da Policía Local de Lugo, foi distinguida ca Medalla de Ouro da cidade e tamén ca Cruz ao Mérito da Policía Local con distintivo vermello. Os gustos de Eva Real están entre Dire Straits, que xa os coitamos con outro dos nominados, Queen e Dani Martín. De Dani Martín vamos a escoitar unha canción Que bonita la vida, canción do ex componente do grupo El Canto del Loco. É unha reflexión lírica sobre a naturaleza impredecible e a menudo contradictoria da vida. A través da súa letra, o artista nos leva a unha viaxe emocional na que destaca os momentos de alegría e de plenitud con aqueles de pérdida e soedade. No ano 2013 dedicouna a súa irmán, Miriam Martín, que faleceu no ano 2009. Decir Milagrosa é decir Eva Real de Besa. Planes ahora juega contigo, tras tantas comparte, qué bonita la vida. Tan bonita es que a veces se despista. Muchas gracias a todos. Alcaldesa, autoridades, señoras y señores. Permítanme expresar mi gratitud al intendente jefe, don Jesús Piñeiro Santos, por haberme propuesto para este reconocimiento. Me ha brindado la oportunidad de ser honrada por mi servicio al escudo de la policía, a los lucenses y a este barrio. Agradecer a la asociación este galardón que quiero dedicar a mis hijos María y Carlos por su apoyo siempre incondicional. Me siento muy afortunada de vivir en la Milagrosa y muy orgullosa de ser milagrosista. Gracias. Qué bonita la vida, tantas veces enorme, te acaricia y te mima, te hace sentir tan grande, a veces eres un niño, a veces enemiga. Qué bonita la vida, qué bonita la vida, qué regalo tan grande que luego te lo quita, te hace no ser de nadie. Bueno, vamos a facer ahora unha entrega que ha entregado o rector da Universidade. Rector, casi todos os que nomeamos titulados da USAC. Casi todos. Algo terá a USAC. Algo de calidade, moito, moitísimo de calidade. Bueno, vamos a pedirlle a Fran, vicerrector, ¿dónde estás, vicerrector? Vamos a pedirle a Fran que nos acompañe en esta entrega. Está facendo unha gran labor con unha, bueno, co tema do campus universitario, un dos temas que máis nos está preocupando nestes momentos e co que vamos a ser tremendamente reivindicativos, porque non podemos perder nada deste campus que temos, deste magnífico campus.
E corresponde agora a entrega de Antonio López Díaz. É natural de Barreiros, xa sabíamos, corrector e lucense. Naceu no ano 1964. Os seus estudios primarios realizounos na súa vila natal, San Xulián de Cabarcos, digo ben, rector, de onde se trasladou ao seminario de Mondoñedo. Realizou ali os seus estudios de bacharelato, tamén en Mondoñedo, no Instituto San Rosendo. En 1981 ingresou na Facultade de Dereito da Universidade de Santiago de Compostela, onde obtivo a licenciatura con premio extraordinario, no ano 1986. En 1991 acadou o grado de doutor pola Universidade Compostelana, da cual é catedrático de Dereito Financiero e Tributario. Dende a súa licenciatura ata a actualidade, ven desenvolvendo unha intensa carreira docente e investigadora, con numerosas publicacións e estadías como docente e investigador en universidades como Sao Paulo, Montevideo ou Boloña. É membro de distintas asociacións relacionadas coa súa especialidade, entre elas a Asociación Española de Profesores de Dereito Financiero e a Asociación Española de Asesores Fiscales. Desempeñou o cargo de director de Departamento de Dereito Público, secretario da Comisión de Doutoramento, vicerreitor de Coordinación do Campus de Compostela, vicerreitor de Infraestructuras 98-2002 e decano tamén da Facultade de Dereito 2005-2007. En xullo de 2007, o Parlamento de Galicia elexiuno membro do Consello de Contas, cargo que ocupou ata decembro do ano 13. Entre o 2007 e o 2010 foi conselleiro maior do Consello de Contas. Antonio López gusta o deporte, a lectura, as longas andainas cos amigos polo eterno camiño de Santiago, é un apaixonado do baloncesto. Reitor, aquí andamos con uns pequenos problemiñas, pero, bueno, vámoslo deixar. Bueno, porque, lóxicamente, ten que ser fan do Obradoiro e nos estamos xogando. Ojalá nos solvemos os dous. Ojalá, como debe ser. É que temos aquí a membros do Consello de Administración do Breogán. Bueno, pois, quero simplemente contar unha anécdota moi breve do rector. Aparte deste impresionante currículum, quero dicirvos que o colectivo Campus Universitario, que agrupa a máis de 100 colectivos, onde está a CEL, hostelería, comercio, bueno, a maior parte dos concellos, pois pedimoslle unha entrevista. Entón pedimoslle unha entrevista e xa, bueno, pois pasarán os días, os meses, a ver cando nos chama, non nos chama, para falar das posibles reduccións de titulacións no campus de Lugo. A resposta só a teñen os elexidos como Antonio. Díxonos, non, de vir a Santiago nada. Eu collo o coche, vou a Lugo e me entrevisto con vos. Iso está ao alcance de moi pouca xente. Ojalá, Antonio, algúns tomen exemplo do que é o que debe ser e o que tú fas. Os gustos do rector da Universidade Compostelana están entre Elton John e Joaquín Sabina, pero nos pides escoitar unha canción de 1979. É unha canción de Pink Floyd, Otro ladrillo en el muro. Canción do 79 que sigue sendo un himno de rock progresivo ata o día de hoxe. Reflexa a versión crítica da banda sobre a educación e a autoridade, así como o impacto que ten a individualidade dos estudiantes. Para nós é un orgullo, unha satisfacción e un honor que nos acompañes hoxe. A milagrosa é Antonio López Díaz, rector da USAC. Teacher, leave them kids alone.
noite a todos. Vou a tratar de, en un minuto, expresar un agradecemento, unha pregunta e unha preocupación. O agradecemento non pode ser máis que para o barrio, todas as súas xentes e todo o seu movimento asociativo por esta distinción. A pregunta é que méritos teño feito para merecer isto? E eu teño claro que ningún, estou seguro, que se están recoñecendo os méritos da institución que hoxe represento, que non é ni máis ni menos que a Universidade de Santiago de Compostela. A nós sonanos mellor USC que USAC, pero é a mesma universidade a que nos estamos a referir. Pois ben, os méritos seguramente son da universidade. E ademais da universidade tamén quero manifestar esa gratitude porque nos sentimos enormemente arroupados sempre aquí en Lugo polos barrios, pola xente, polo movimento asociativo e polas institucións. Diputación e Concello son apoios fundamentais para que a universidade siga sendo e representando o que aquí representa en Lugo. E, finalmente, a preocupación. E a preocupación é a ver como somos quen de seguir facendo cada día para seguir sendo merecentes da distinción que hoxe nos achegades. Imos facer todo o posible. Moitas grazas. Con Pink Floyd nos vamos a recoñecer a outro colaborador desta organización que é a banca. O meu compañeiro Miguel vai a ler o currículum de José Manuel Rigueiro Veloso. José Manuel Regueiro Veloso, nacido no ano 74 no Hospital Luís Pimentel da calle Aguirre de Lugo. É o menor, nos dice el, de 5 irmãos. Estudiou os estudios de GB, BU e CO en Lugo nos colegios de Aneja e San José. Seus estudios universitarios de Dereito en Santiago e cursos de terceiro ciclo na USC, como ben decía o señor rector. Comeza en Caixa Galicia, maio do 99, despois de varios postos en Roupar, Muimenta, Piedrafita. Foi director nas oficinas de Guitiriz Parga, Meira Valeira, Villalba, Oficina Urbana 9 da Avenida da Coruña de Lugo, Oficina da Plaza de Santo Domingo. Actualmente é o director da zona Lugo Centro da Banca e, por supuesto, reside no barrio da Milagrosa desde o ano 2005. José Manuel Rigueiro Veloso. Vai no acompañar na entrega o noso compañeiro José María Seijas. José María Seijas, que é para nós todo un orgullo, porque é o presidente dos comerciantes de Lugo e o presidente dos comerciantes de toda Galicia. Un home que vive no barrio, que para nós, insisto, é un auténtico exemplo. Pídoche, José María, que nos acompañes na entrega. Os gustos de José Manuel Rigueiro musicais están entre Joaquín Sabina, Lara, Joaquín Sabina hoxe está salindo moi ben, Chabela Vargas, que ten algunha canción tamén, incluso con Sabina, pero José Manuel pídenos como canción da súa vida Zorro Veloz, el último de la fila. Significado da canción de Zorro Veloz, el último de la fila, trata sobre a transformación do protagonista de humano a zorro. É unha reflexión sobre a transformación e fala do desexo de permanecer na vida actual a pesar dos sentimentos de nostalgia e tristeza por unha vida pasada que desgraciadamente nunca se vai a poder recuperar. Decir Milagrosa e decir José Manuel Rigueiro Veloso. Mi coraza es como la de las tortugas y tengo alma de oso hablador. Entre lobos y cabras de las alturas, aquí estoy, tengo la piel de un castor. Verdes lagos y bosques sin fin, como aquella vez. Boa noite. Supoño que xa vamos tendo fame todos, verdad? Iba a contestar a pregunta do rector da Universidade de Santiago, de Antonio, pero voulle contestar despois, porque dixeronme a resposta por ali tiña algo que ver co Obradoiro. Entón, vamos a deixalo así. Bueno, moi breve, agradecemento a Miguel e a Jesús por este recoñecemento
este recoñecemento que recibo, penso que por dúas vertientes, non? Unha absolutamente profesional, que por ser o representante de Abanca na cidade de Lugo, por haber traballado no barrio, nunha das oficinas do barrio. Penso que é fundamental para este recoñecemento, pero tamén eu o tomo como algo personal, porque a miña vida divídese en tres. 17 anos en Ramón Ferreiro, 7 anos inolvidables en Santiago, de onde ven esa canción, pero 19 anos no barrio da Milagrosa, xa gaña por goleada a todo o anterior. Moitas grazas. Sé que no regresarás. Bueno, vamos a dar paso que un entre a alcaldesa de Lugo, pero para que nos deixeis, nada, 1 minuto, 2 minutiños. Miguel Fernández, en nome da Diputación, e o delegado do Goberno en Galicia van a dirixirnos unhas palabras. Eu quero manifestar, Miguel, por favor, acompáñanos, eu quero manifestar o noso agradecemento á Diputación Provincial de Lugo e ao Concello de Lugo por financiar este premio. Decíamos que Miguel, en nome da Diputación, nos vai a dirixir unhas palabras e despois esta parte, a parte que nos acompañou o delegado do Goberno, tamén nos vai a dirixir unhas breves palabras. Así que, en nome da Diputación, Miguel Fernández. Moitas gracias, Jesús. Como efectivamente vai sendo máis hora de cenar que de discursos, vou tratar de ser moi breve. Autoridades, homenaxeados, representantes das diferentes institucións, membros e directiva da Asociación de Veciños, amigos e amigas, moi boa tarde a todos e a todas. Teño que disculpar, en primeiro lugar, a ausencia do presidente da Diputación. El tiña un acto institucional do Concello que preside, por tanto, foi imposible acudir aquí, como era a súa intención, pero en todo caso me dice que lles traslade un saúdo e, unha feliz velada para todos. A min, isto da gala dos milagrosistas, recórdome moito as festas do meu pueblo, no sentido que sempre o teño metido na axenda incluso antes de que me conviden. Son tantos anos que, por fortuna, de forma interrumpida, tuve unha honra de acudir que xa considero como unha festa miña, non? Por tanto, moi honrado unha vez máis. Trátase dun evento especial, sempre, como se ve, moi participado, con moita afluencia de público, que en realidade representa boa parte da sociedade de Lugo, que ademais ten un formato, como se viu, diferente e recoñecible. Entre outros méritos, ten un moi importante que é que seren capaces de cada ano escoller un elenco de profesionales e de persoas con unha talla, con unha profesionalidade e con uns currículos realmente encomiables e que en moitos casos son incluso referente de moitas persoas, especialmente dos máis jóvenes, e iso evidentemente non é sinxelo. Ainda que é importante esta gala, en realidade non é máis que unha das múltiples actividades que organizan durante todo o ano a Asociación de Veciños e, ademais, diría que o fan en dúas vertientes, cada cal máis importante. Por unha parte, ese aspecto de colaboración, de interlocución cas administracións e cas diferentes institucións para resolver problemas da cidade ou para mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas, e por outra, ese aspecto máis reivindicativo, máis exixente, que utilizan naqueles temas que non teñen solución a corto prazo ou son de máis calado e que, como todos sabemos, ademais, conseguiron éxitos importantes no aspecto sanitario, nas infraestructuras, etc. Na Diputación de Lugo, por suposto que sabemos do traballo que se está a facer, compartimos ademais a filosofía destes premios e temos unha liña de colaboración permanente coa Asociación de Veciños desde hai moitos anos, porque creemos que hai moito talento en Lugo, creemos no movimento asociativo e creemos que ademais esta Asociación de Veciños da Milagrosa e a Federación da Asociación de Veciños son un referente non só en Lugo, senón en toda a provincia. Así que, como dicen, vou ser breve, remato, moitas parabéns a todos os homenaxeados, moitas gracias por convidarme e que pasemos todos como está sendo unha velada moi agradable. Boas noites.
Bueno, eu decíamos ao principio que en Pedro, no delegado de goberno, e por suposto na súa delegada, en Isabel, temos sempre uns interlocutores cercanos. No caso do delegado do goberno xa nos acompañou o Día do Veciño. Bueno, este ano, por suposto, que trataremos de igualar esas 5.000 persoas que nos acompañan habitualmente. Este ano temos a cita o 20 de outono. Vamos a pedir que antes de sentarse o delegado do goberno e a súa delegada, pois, el nos dedique tamén unhas palabras en nome da Administración Central, da que además temos tanta relación a nivel de prestación de moitos servicios. Así que, Pedro, delegado do Goberno en Galicia, moitísimas gracias por acompañarnos hoxe e pídoche tamén unhas palabras para dirixirse ás persoas que nos están acompañando. Ben, boa noite a todos e a todas, alcaldesa, deputado provincial, presidente da asociación, presidente da Diputación, meu reitor da USC. En todo caso, é dicir, premiados, agasallados e todos os convidados, familiares, boas noites a todos e a todas. Vou a utilizar, pois, é dicir, unha frase do meu reitor, que dice sempre, cando fales en público, ponte de pé para que te vexan, fala alto para que te escoiten e fala pouco para que te aplaudan. Por lo tanto, vamos a intentar ser moi breves. En todo caso, quero dicir que vas a ter aquí, cada vez que me invites, Jesús, porque a verdade é que é un placer estar con todos vós. Creo que é fundamental que por parte do goberno este ao lado das movimentos asociativos, porque os barrios sodes os que dinamizades e ao fin e ao cabo configurades ni máis ni menos que o pobo e, polo tanto, é dicir, felicitar a todos os agasallados porque dentro deles temos a mellor representación, eu creo que pode haber en calquer pobo. Temos profesionais, temos empresarios, temos representantes dos corpos e forzas de seguridade do Estado, temos representantes da universidade e, como non, temos tamén representantes dos concellos e das diputacións que, ao fin e ao cabo, son os coxermes que están máis presto de nós. Por lo tanto, enhoraboa a todos e a ir a por outros 33 anos, é dicir, celebrando estes premios. Moitas gracias. Gracias, delegado. Bueno, un bon consello o do rector, un bon consello. Bueno, vamos a pedirlle á alcaldesa de Lugo, a Paula Alvarellos, que nos acompañe para ir poñendo un poquinho xa de broche a estas entregas, ¿no? Paula, se eres tan amable. Bueno, Paula Alvarellos habitualmente xa nos acompañaba, a súa condición de concelleira de urbanismo, distintos cometidos que tuvo dentro do Concello. Este é o primeiro ano que nos acompaña como alcaldesa e ela é a que vai a ser un pouco, pois eso, anfitriona en este caso, de entregas como a do noso compañeiro Emilio Álvarez Gómez. Xa que é un home moi relacionado co deporte, eu vou a pedir a Alfonso Orol, que o vin salir ao servicio hai un momento, pero a ver se regresou. Alfonso, vente para aquí, porque vamos a falar dunha persoa moi relacionada co mundo do deporte. Estudiou no Colexio dos Xesuítas de Vigo, ten unha gran relación co mundo do fútbol, foi directivo do Clube Deportivo Lugo durante moitos anos e incluso, fixadevos que o Clube Deportivo Lugo entregou, ata de agora, 2 insignias de ouro e brillantes. Unha a Francisco Cacharro, presidente da Diputación, no seu momento, e a outra a Emilio Álvarez Gómez, a Milucho, o noso compañeiro. Viviu épocas no Clube Deportivo Lugo con Félix Díaz, e con persoas como Jesús Otero ou Fernando Salgado, sendo conselleiro, foi promotor da iluminación do Anxo Carro. Unha iluminación que se inaugurou, algúns de vós o lembraredes, ou moitos, con un partido internacional co Oporto, un dos clubes, ademais,
máis importantes de Europa. Tamén ten vinculación ca Sociedade Deportiva Milagrosa, co fútbol sala e co balonmán a través de Torre de Núñez, empresa na que el traballou durante moitos anos. Unha gran relación co mundo dos rallies, foi colaborador de Sergio e Diego Vallejo, e referíndose ao barrio da Milagrosa, o propio Milucho nos lo señala como un dos barrios máis populosos e recorda con especial cariño aquelas grandes festas da Milagrosa nas que viñan as millores orquestas de Galicia. É un seguidor acérrimo, falando de deporte, aquí Milucho non podemos estar de acordo, pero bueno. Un seguidor acérrimo do Real Madrid, acaba de vir de Manchester, así que con eso xa vos digo a súa relación que ten ca Champions e co Real Madrid. É un gran amante de Maná e Carlos Santana, tamén de Amaral, e pídenos Noches de Blanco Satén, de Modi Blues, unha canción do ano 1967. Un dos membros da banda escribiu este tema á idade de 19 anos. Tomou como inspiración o título dunhas sábanas de satén dunha amiga que llas había regalado. A canción trata sobre un ansiado amor lonxano que o levou a fans de pensar na canción e, como non, no amor, a veces correspondido e outras veces non. En todo caso, Noches de Blanco Satén, Modi Blues, decir Milagrosa e decir Milucho, como conocemos todos, pero é decir Emilio Álvarez Gómez. I can't say anymore, 'cause I love you. Yes, I love you. Oh, I love you. Gazing at people, some hand in hand, just what I'm going through, they can understand. Some try to tell me thoughts they cannot defend, just what you want to be, you will be in the end. And I love you. Yes, I love you. Hola, buenas noches. Antes de nada quería saludar a todas las autoridades aquí presentes y toda la gente que estamos aquí reunidos. Yo, escuchando todos los currículos que acabo de escuchar, yo me decía a mí solo, ¿y yo qué pinto aquí? Porque son unos currículums excepcionales. Para mí es un orgullo tremendo haber recibido el Milagrosista del año 2024 delante de tanta gente y sobre todo, estoy mirando ahora que tengo muchos amigos aquí en la sala, muchos amigos, y de lo cual me siento muy orgulloso. Uno lo estoy viendo y le tengo un cariño especial. Otro también lo estoy viendo y le tengo un cariño especial. Voy a empezar por ti, Jesús. Estás aquí, ¿no? Vamos a ver. Yo, a ti, te repito, a ti y a todo tu equipo directivo que tan sabiamente diriges, te quiero dar las gracias por elegirme a mí este año 2024 como Milagrosista del año. Yo sé que fue muy difícil por el elenco de propuestas que tuvisteis. Sé que hubo problemas. Si me alabas tanto, acabo siendo do Real Madrid, No. Sé que hubo muchas protestas, muchas propuestas que tuvisteis que rechazar. Al equipo directivo, que es impresionante, ojo, sabiamente dirigido por ti. Bueno, eso es sabiamente. Vamos y yo ahora que estoy aquí,
tengo una ocasión porque tenía muchas ganas de decirlo, de tu equipo directivo, todos son trabajadores, todos son buena gente, pero hay uno que trabaja en la sombra, que es un hombre sencillo, que es un hombre humano, que es un hombre bueno, muy buena persona y que lo hace muy bien. Me refiero a Luis Abel. Yo pido un aplauso para él. Bueno, y ahora ya para acabar voy a dedicar este galardón que, repito, me hace una ilusión tremenda. Y en mi casa, donde tengo un pequeño museo con todo lo que tengo allí, placas, insignias, camisetas, bueno, en fin, más de 80 tengo en casa. Quiero dedicarlo primero a mis dos hijos, Jesús y Carmen. Jesús está aquí con nosotros y Carmen no puede estar porque fue mamá hace poco. De Jesús se lo agradezco muchísimo porque hizo un esfuerzo tremendo para estar aquí. Él trabaja en Logroño, en el Hospital San Pedro, el equivalente aquí al Lucus Augusti. Y si vino hoy de Logroño para estar aquí conmigo. Te quiero muchísimo, hijo. Dedicárselo a sus parejas, Carmen y Fran, a mis nietos, que sin ellos mi vida no tendría sentido, a mis padres, que me estarán viendo desde el cielo, sintiéndose orgullosos de mí. Y ahora me queda el final, que es lo más difícil. Quiero dedicárselo de una manera especial a la mujer de mi vida, con la que llevo 53 años. Yo podía hablar de ella un libro entero, estar 2 horas hablando de ella. Es una persona maravillosa, una persona excepcional, que en mi vida fue muy difícil, porque yo, de los 365 días del año, 300 no estaba en casa. Por eso, nena, yo siempre le llamo nena, te quiero con toda mi alma y ojalá duremos muchos años juntos. Bueno, temos unha sorpresa para o seguinte dos milagrosistas, porque sendo de Taboada vai estar acompañado de 2 persoas de Taboada, o doutor Conde. Vamos a pedir ao párroco da Milagrosa, a José Antonio Ferreiro, que é de Taboada, e a Pepe Vázquez Portomeñe, que ademais creo que é da mesma parroquia dentro de Taboada, doutor Conde. Vamos a pedir aos dous que acompañen o doutor Conde Vales. Por favor, se sodes tan amables, o párroco da Milagrosa, José Antonio Ferreiro, Pepe Vázquez Portomeñe. E bueno, vamos a leer o currículum, un currículum realmente impresionante de un gran ciruxano con un enorme prestixio na cidade, na provincia e en Galicia. O doutor Conde naceu no ano 1954 na parroquia de Piñeira, en Taboada, Lugo. Como non podía ser doutro xeito, pero en este caso é unha pequena excepción, é licenciado en Medicina e Ciruxía pola Universidade de Santander, concretamente no ano 1979. Ten o grado de licenciado en Medicina e Ciruxía en setembro do ano 80. Médico interno, MIR, interno residente, de Ciruxía Xeral e Aparato Dixestivo do Hospital Xeral de Lugo, dende xaneiro do 82 a Nadal do 86.
título de especialista en cirurxía xeral e aparato dixestivo 9 de xaneiro do ano 87. Facultativo especialista de área por oposición. Médico adxunto do Servicio de Cirurxía do Hospital Xeral de Lugo dende abril do 89. Médico especialista en formación, fixádevos o prestixio do Dr. Conde adquirido en hospitales como Birmingham, Holanda, Ámsterdam, Tribur, Utrecht ou Florida. Profesor titular de Enfermería Médico-Quirúrxica da Escuela Universitaria de Enfermería de Lugo, 85-86, 91-92. Coordinador e profesor de cursos de especialización en cirurxía laparoscópica da Universidade Compostelana, 92-2024. Profesor de cursos de actualización para enfermería, xuíces e magistrados. Ten publicacións sobre cirurxía xeral, aparato digestivo en revistas nacionales e internacionales. Comunicacións e congresos. Membro numerario da Sociedade de Cirurxía Galega. Profesor asociado de cirurxía da USAC, 2008-2009. Xefe da sección de cirurxía 98-2014 e xefe de servicio, non sei se xubilou xa, sí, recientemente, doutor Conde, hai unha semana. Bueno, recientísimo. Xefe de servicio de CIA de cirurxía xeral e aparato digestivo 2014-2024. Xunto ás dúas persoas de Taboada que o acompañan, vamos a pedir a Eduardo Iglesias que repita, porque tamén está representando a todos os médicos da nosa cidade e provincia. É un auténtico honor tamén que hoxe, como con todos os demais, nos acompañe o doutor Conde, o doutor Conde Vales. Os seus gustos musicales están entre Amancio Prada, podríamos puñer ese Adiós ríos, adiós fontes, cos versos de Rosalía, pero as lágrimas no ceo de Eric Clapton van a soar mentre recolla o premio o doutor Conde. Lágrimas no ceo, expresión de duelo e reflexión, escrita no ano 91 por Eric Clapton. Cuestiona a naturaleza do más alá, a conexión eterna cos seres queridos que partiron. A canción aborda a necesidade de encontrar unha forza para continuar vivindo a pesar da dor, a pesar do dolor. Para nós é unha enorme satisfacción que hoxe nos acompañe como milagrosista do ano o doutor José Conde Vales. Buenas noches a todos, alcaldesa, autoridades todas, mi querida amiga Lara. Solo decir que, como decía el anterior, Lucho, ¿no? ¿Cómo se llama el señor anterior? Sí que yo, sí que también no sé qué merecimientos puedo tener para estar aquí realmente, pero sí que, bueno, yo creo que con esto lo que ha conseguido es que voy a ser un milagrosista más. Es un barrio que siempre he admirado, realmente, siempre. Yo camino mucho por Lugo y siempre esa cohesión, esa forma, esa lucha, es un barrio realmente admirable. Quiero aclarar, me licencié en Santander porque tuve que ir último año detrás de mi mujer, profesora de la USC, tuve que ir a licenciarme allí porque se fue ella allí. Pero yo estuve toda mi vida en Santiago. Bueno, muchas gracias a todos y, ojo, señores de la Federación, enhorabuena y seguir con ese ánimo. Y muchas gracias.
Bueno, ahora vamos a pedir a unha persoa moi relacionada con o noso barrio, que é Lara Méndez, que nos acompañe nas seguintes entregas. Creo que 9, non? Lara, anos que fuche a alcaldesa, casi 9. Estuvo, creo que, en todos os milagrosistas do ano. E sempre que a chamamos, sempre acudiu a cita. Para nós é e será un referente. E é a que vai acompañar, xunto con outras persoas, a alcaldesa a Paula Alvarellos. Corresponde o turno, despois de escoitar a canción do Dr. Conde, da xuíza Susana Vázquez Mariño. Nacida en Lugo, é licenciada en Dereito e diplomada en Criminoloxía e diplomada tamén pola primeira Escola de Práctica Xurídica da Facultade de Dereito, que, como non podía ser de outro xeito, é a USC, a Universidade de Santiago de Compostela. Formación que Susana completou con estudios de posgrado, realizando o curso de especialista en Dereito Civil de Galicia e o curso superior de Dereito de Familia. Tamén cursou estudios de doctorado no Departamento de Historia do Dereito e tamén na UNED, que hoxe nos acompaña Ana, a directora da Universidade a Distancia en Lugo. Tras opositar ao Corpo de Registradores da Propiedade e Mercantiles, desenrolou toda a súa vida profesional exercendo funcións xudiciais como magistrada xuíz interina dos xuzgados de Lugo e da súa provincia durante 30 anos. Percorreu xuzgados da capital de Lugo, de Vilalba, Monforte, Mondoñedo, Sarria, Chantada, Becerreá e a Fonsagrada. Tamén desempeñou actividade docente que entende como moi gratificante, formando parte ao longo de 12 anos do cuadro de profesores da Escola de Práctica Xurídica do Ilustre Colexio de Abogados de Lugo. Posteriormente, máster oficial de abogacía, donde impartiu a futuros abogados clases teóricas e prácticas de Dereito Civil e Penal. Asimismo, durante 10 anos formou parte do corpo de profesores tutores do Centro Asociado en Lugo da Universidade Nacional de Educación a Distancia, donde impartiu clases sobre materias xurídicas, dereito, traballo social ou criminoloxía. Foi ponente en distintos cursos e xornadas, como, por exemplo, nas xornadas locais sobre violencia de xénero, organizadas polo Ayuntamiento e polo Ilustre Colexio de Abogados. Tamén nas primeiras xornadas sobre saúde mental e saúde legal, organizadas por Alume, e, como non, en distintas xornadas relacionadas co Sindicato Unificado de Policía, co Corpo de Peritos Judiciales, arquitectos técnicos, aparelladores, etc. Cursos de Dereito Penal e Criminoloxía, organizados polo Centro Asociado da UNED, que, por certo, vamos a chamar para que acompañen a Lara Méndez e a Paula Alvarellos, a directora da UNED, Ana Traseira, para que nos acompañe tamén. Publicou innumerables artículos de índole científica e xurídica, titulados, entre outros, Estudios históricos xurídicos das Cortes de Santiago de Compostela da Coruña no ano 1520, Procedimento penal da Inquisición española, Entorno de rectificación histórico-xurídica. Participou en máis de 30 cursos, xornadas, seminarios, organizacións como a Asociación Penitenciaria Concepción Arenal tuveron a súa compañía e a súa colaboración. Eu sei, además, Susana, que te emociona recibir hoxe o agasallo de milagrosista do ano. Pero seguro que todos nos estamos preguntando, unha xuíza como Susana Vázquez Mariño, que gustos musicais ten. Os gustos musicais da xuíza Vázquez Mariño están dos Ronaldos a Mai Oldfield. Pero pídenos unha canción de Supertramp, en español,
Mi tipo de dama, é unha canción do ano 1983. É unha oda ao amor verdadeiro, a conexión especial que se pode atopar cando encontras a persona idónea, a persona adecuada. A letra expresa a gratitude e o asombro do cantante da canción que vamos a escoitar por haber atopado a alguén que considera a súa compañeira ideal. Para nós, que o mundo xurídico este hoxe aquí representado por unha xuíza da entidade de Susana é un auténtico prestixio. A milagrosa, Susana Vázquez Mariño. You gave me your affection. Yeah, baby, you came through. We'll make it yours soon. In spite of those who say it's wrong, this time we feel that we belong. Now we can truly say we'll be together, and that's all we'll ever need. We'll love each other, that's the way it's gonna be. And nothing under the sun and moon can make us be apart. Bueno, no os quiero dar mucho la lata porque ya estamos muy tarde, pero como todos mis compañeros, pues nada, agradecer a la asociación. Jesús, muchas gracias. A Manolo, que andará por ahí. Muchísimas gracias por darme este galardón que no merezco en absoluto, pero que me hace muchísima, muchísima ilusión recibir. Quiero dar la enhorabuena a los demás galardonados, entre los cuales hay muchísimas personas que quiero y aprecio. Y también, pues, nada, dedicar este galardón, que esto lo quería decir a mi querido, a mi amor, a Juan, que desde hace, a mi marido, que desde hace ya 40 años me viene aguantando ya desde hace mucho tiempo. Y bueno, nada, daros las gracias también, pues, la enhorabuena a los demás, ya lo he dicho. Es que no he preparado nada, veo que todos los demás hablan fenomenal, yo me enrollo mucho, pero daros las gracias por estar todos aquí, porque hay tanta gente a la que quiero y a la que conozco y a la que, bueno, estáis todos, ya lo sabéis, todos los que estáis aquí, que os quiero mucho, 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 mucho. Y nada, decir que en mi currículum me olvidé de decir que también fui campanera de la Catedral de Lugo y tocaba las campanas en el Domingo de Resurrección y el Día de Corpus Christi y algún otro. Eso es una parte muy importante del currículum también. Y bueno, y que el barrio de La Milagrosa me trae muchos recuerdos, sobre todo de jovencita, cuando me escapaba a las fiestas aquí y mi padre me esperaba siempre con un castigo porque llegaba siempre tarde. Y por último, pues nada, decir que mi canción, la que he escogido, es porque fue la primera que bailé con mi marido y la última porque no le gusta nada bailar. Así que muchas gracias. Bueno, mirad, antes de leervos o currículum, que vos vou a ler a continuación, quero contarvos para, bueno, que non sea tan formalista o acto, non? Que diríais dunha persoa que mañá se ten que levantar ás 4 da mañá para coller un avión que o leva a Madrid? Está ahora aquí. E non é de Lugo. Bueno, realmente vexo que hai un silencio generalizado. Son as 11 e pico. Mañá hai alguén que ten que estar en un comité federal en Madrid, pero hoxe está aquí. E son as 11:20.
hoxe está aquí. Cando chamamos e nos dicía que non se podía quedar a cea, nos deu unha resposta que eu quero poñer en coñecemento de todos vós. Dixémoslle, bueno, dado o convulso que está o mundo político, Valentín, vámoslo deixar en convulso, dicíamoslle, bueno, dámosche o premio e nada, pois, si tes que marchar. E mirade, recibimos unha contestación que é unha lección. Díxonos, no, porque o meu premio non é máis importante que ningún dos outros. Eu estou hasta o final, hasta o último que se entregue. Mañá levantas ás 4 da mañá. É Valentín González Formoso, presidente da Diputación da Coruña. Espera. Naceu nas Pontes, de onde é alcalde, no ano 1971. É licenciado en Dereito pola Universidade da Coruña. Está casado, é pai de 2 fillos. No ano 2007 foi elexido por primeira vez alcalde das Pontes, cargo que revalidou con maiorías absolutas nas eleccións municipais de 2011, 2015, 2019 e 2023. Que cousa máis bonita que ser alcalde do teu povo. Dende xullo do pasado ano, afronta o seu terceiro mandato consecutivo como presidente da Diputación da Coruña, que goberna dende o ano 2015. Nesta institución puxo en marcha programas que revolucionaron a acción da Diputación, como, por exemplo, o Plan Único, un dos maiores plans de cooperación local das Deputacións de España, ou tamén o Plan de Emprego Local. Foi secretario provincial do Partido Socialista Coruñés no período que abarca dende 2017 a 2021. Dende finais do 21, secretario xeral do Partido Socialista de Galicia PSOE. Cargo, nos di o propio Valentín, que deixará oficialmente no Congreso que se celebra este fin de semana e no que hará relevo o lucense José Ramón Gómez Besteiro, o que, por certo, quero disculpar que non pode estar hoxe presente. Eu quero engadir, Valentín, e non está no currículo que nos pasache, quero agradecerche a colaboración que estás tendo con Galicia Baleira e a colaboración que tes comprometida co comercio, e decir que sempre que acudimos a ti recibimos unha resposta positiva. Por lo tanto, estamos moi agradecidos e, ademais, quero señalar que elixes unha canción que realmente emociona e compromete. Valentín González Formoso elixe unha canción de Bruce Springsteen. É un fan de Bruce Springsteen. Mira, a canción resúmese en nada de rendirse, sempre adiante. Como decimos nós no Día do Veciño, nunca deixes de loitar con Valentín González Formoso. Boas noites. Esta tarde me decía a miña muller que che parece o venres, non sei como tes a xenda do día, pero se te parece vamos a cenar. Non, que ás 8 teño a entrega uns premios, pero ás 8 dache tempo a vir a cenar. No, é que somos milagrosistas. Vaite acostando, cena e acóstate. Bueno, agradecer, como non, a Asociación de Veciños pois esta entrega que para min pois ten o valor de que un barrio dunha cidade coa que eu teño moita vinculación e moitos amigos
e amigas, na que veño a aprender cada vez que aquí chego, me entregue este recoñecemento. Que fai, ademais, como ben decía agora, polas colaboracións que temos continuamente dende unha institución como é a Deputación da Coruña, que fruto da relación que une o eixo da A6 é permanente e diaria en moitos ámbitos. Por lo tanto, moitísimas grazas polo recoñecemento en nome de toda a provincia da Coruña. Moitas gracias a Milagrosa. Non deixaremos de loitar nunca mentres teñamos saúde. É a mensaxe de Bruce Springsteen. E falando de mensaxes, que máis natural, máis importante que o Ar de Lucus, esa festa que nos une a todos. Vamos con asociacións do Ar de Lucus, vamos con Manuel Buján, un colaborador noso da plataforma Muro que preside José María Seijas, loitando, e vamos a seguir loitando, por ese museo da romanización que Lugo se merece e que hai unha débeda con Lugo. Vamos, polo tanto, Manuel Buján. Manuel Buján Peón. O meu nome, Manuel Buján Peón, casado, avó, xubilado e lugués de nacemento e profesión. Si, como outros moitos cidadáns de Lugo, a miña profesión é ser lugués, defender a miña cidade e provincia, onde queira que me atope e sexa cal sexa o motivo da miña viaxe. A miña grande pasión, deixando a un lado o meu luguesismo, sempre foi a música, aínda sendo negado para facer soar calquer tipo de instrumento. Uso a miña voz, que é a única que responde ao meu desexo. Esta paixón levoume a formar parte do Orfeón Xoán Montes dende o ano 99, e foi donde aí que comecei a coñecer o noso gran músico descoñecido por moitos dos nosos paisanos. Foi entón cando un grupo de componentes das corais de Lugo, encabezados por Fernando Gómez Jacomén, comenzamos as xestións para traer o seu monumento financiado por suscripción popular ao sitio que lle corresponde, e non podendo volver a poñelo no seu lugar de orixe. Decidimos, xunto con xente do equipo do goberno do Concello, poñelo na Plaza Maior, onde por fin o poden apreciar e ver todos os nosos veciños e a xente que visita a cidade. Fun tamén membro da directiva da Asociación Amigos do Camiño de Santiago da provincia de Lugo desde o ano 2002 hasta o 2014, baixo a presidencia de don Ángel Trabada. Vivín e disfrutei intensamente esa etapa na que coñecín a fondo as etapas dos camiños de Santiago que descurren pola nosa provincia, o francés, o primitivo, o do inverno e o da costa. Pero, sen dúbida, é a última das miñas etapas a que máis estou a desfrutar agora é que a miña entrada na Asociación de Recreación Histórica Senatus de Lucus Augusti abriu para min unha cidade que amo e que cada día disfruto máis e intento que tanto os nosos paisanos como os visitantes leven a mellor impresión dela. Nesta asociación descubrín a miña paixón polo teatro, da man de grupos como Nasdrovia, Teatro da man de Gustavo e Simón, e o Grupo Chadego con Antonio, Tareixa, Lamela ou algún máis, que agora non lembro o seu nome, e nos últimos anos da man de Carlos, conocido como Charlie. Rebolo de Hipócrita Teatro, para os meus compañeiros de Senatus non teño máis que palabras de agradecemento. Sempre mostraron o seu apoio para as accións das que formei parte como ostentar a representación das asociacións do Ar de Lucus na plataforma MVRO de reivindicación do Museo da Romanización no cuartel de San Fernando, honra que me concederon todas elas en asamblea. Tamén finamos o manifesto de apoio e a non eliminación dos grados de noso campus Terra. Fixemos visitas de promoción dos nosos museos e monumentos como Paseos Paulo Fabio, Máximo e mesmo exercer de rei Melchor na cabalgata de Reyes do ano 2017. En fin, que ben sexa de motu propio ou porque alguén mo pida, sempre estou disponible para dar a promoción e a visibilidade que Lugo se merece. Manuel Buján
Peón. Manuel Buján é un gran amante, defensor de Fuxan os ventos, esa canción dos versos de, dun chairego, o carro, tamén Elvis Presley, como non, pero pídenos unha canción realmente emotiva, a versión de Negra Sombra na voz de Carlos Núñez e Luz Casal, canción baseada nos versos de Rosalía de Castro, que expresa a melancolía e o temor á morte. Foi incluída na banda sonora da película Mar Adentro, película galardonada cos Goya. Decir Milagrosa e decir Manuel Buján Peón. Canto penso que te fuches, negra sombra que me asombras. Boas noites a todos, parabéns aos galardonados. Eu non podía pedir outra canción que non fora a Negra Sombra de Xoán Montes, porque queremos entre todos os lugueses, temos que promocionar o noso músico máis senlleiro, desde o barrio máis senlleiro. En primeiro lugar, quero agradecer a persona que me propuxo para este premio, persoa que sempre levarei no meu corazón e que lle debo moitas cousas, todas boas. E quero agradecer tamén á Federación de Veciños que tuvera en conta esa proposta. A proposta para unha persoa como a min, que son un don ninguén, porque o único que fago é amar a miña cidade e pedir o mellor para ela. Quero dar tamén as gracias á miña compañeira de vida, amada de sentimento e amada de nome. Sinto un montón que non estesen aquí os meus fillos e netas para que me viran aquí, porque un, como a min, non recibe premios a menudo, non? E quero, para os meus compañeiros que me están saludando desde a mesa, que tal, chavales, como estáis? Bueno, os meus compañeiros do Senado. E de repente ocurreseme, porque, como decía Milucho, cando empezou a falar dos currículums, digo, pues, joder, eu non sei que vou dicir, pero de repente acordeime que levo 12 anos de senador, o sea que a cousa ten moita tela. Moitas gracias a todos. Sombra que sempre me asombras. Bueno, Buján é unha persona discreta, tan discreta que nos deixou así un pouquiño nebulosa, non? Dice, bueno, a persona que me propuxo que levo sempre no meu corazón. A persona que te propuxo foi Lara Méndez, por lo tanto, non deixamos ningunha encrucillada que non sea a realidade do que estamos comentando. De Negra Sombra, desa excepcional versión de Carlos Núñez e Luz Casal, nos vamos á científica Cintia Folgueira. Quero, antes de que salga Cintia, pedir a dúas persoas que de forma, además, expresa, me pediron que querían acompañarte, Cintia. A xuíza Susana Vázquez Mariño e a directora da UNED, Ana Traseira. Bueno, pois as dúas te van a acompañar en esta entrega. Cando chamei a Cintia, e agora leerei o currículum, que se atopaba en Madrid, na súa labor de investigación, descubriume que é veciña do barrio, da Milagrosa. Sei da túa satisfacción para recibir este premio. Hónranos que persoas xóvenes como a ti, formadas, e que son un referente en investigación en Europa, non en Galicia, sin despreciar, non incluso a nivel de España, en Europa. Fixádevos que impresionante currículum vamos a leer de Cintia Folgueira. É licenciada en Bioloxía. Reitor, ganamos por goleada.
Universidade de Santiago de Compostela. Realizou a súa tesis doctoral no Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago de Compostela e defendeuna no ano 2018, obtendo a máxima calificación. Fixádevos que é sobresaliente cum laude, a máxima calificación que se pode obter. Premios tales ten como o Premio Extraordinario de Doutoramento e o Premio a mellor tesis doctoral en Endocrinoloxía e Nutrición, según a Sociedade Española de Endocrinoloxía e Nutrición. Esta se centra, nos dice Cintia, no propio currículum, no estudio das novas señales hipotalámicas implicadas na regulación da homeostasis enerxética a través do sistema nervioso central. Os resultados foron publicados como primeira autora en revistas de metabolismo, diabetes, como Nature Comunicación, Nature Metabolismo e outras especializadas e referentes mundiales. A súa publicación na revista Diabetes foi premiada como o mellor artigo basado sobre a obesidade e o síndrome metabólico pola Sociedade Española de Endocrinoloxía e Nutrición. Dende xaneiro do ano 2020 está realizando unha estadía postdoctoral no Centro Nacional de Investigacións Cardiovasculares de Madrid, gracias a unha Juan de la Cierva de formación a que renunciou para obter axudas Sara Borrell no Instituto de Saúde Carlos III. Isto permitiulle profundizar no estudio do papel das quinasas, das proteínas activas, na influencia do estrés no desenrolo das enfermedades cardiovasculares, na obesidade, a diabetes, o cáncer. Publicou investigacións en revistas de enorme prestixio que nos fan a todos ser auténticamente admiradores do traballo de unha xoven, pero prometedora científica como é Cintia Folgueira. Profesional na categoría investigadora xoven, 35 anos, mención honorífica, premios de investigación. E así podíamos continuar leendo un currículum realmente impresionante. Temos que sentirnos orgullosos destas persoas xóvenes, pero que son un referente mundial. Para nós, Cintia, que además cando falei con ela, demostroume unha humildade e unha sencillez impropias de unha persoa da categoría científica que ten. Quero dicirche que prestixas o noso barrio. Os seus gustos musicales están de Funambulista, Me gusta la vida, Manuel Carrasco, Hai que vivir el momento, pero elixes para escoitar a Rosalén e Estopa. É unha canción do ano 2017, Vivir. No 2017, a cantante e compositora albaceteña Rosalén creou este himno á vida, é un himno á vida. Canta Romans Estopa. Este tema foi a canción oficial da gala contra o cancro de mama. Por ellas, por ti, Cintia. A milagrosa é Cintia Folgueira. No hay tiempo para odiar a nadie, ahora sé reír. Quizá tenía que pasar, no es justo, pero solo así se aprende a valorar. Y si me levanto y miro al cielo, doy las gracias y mi tiempo lo dedico a quien yo quiero. Lo que no me aporte lejos, si alguien detiene mis pies, aprendería a volar. Y si me
Bueno, buenas noches y muchas gracias. En primer lugar, me gustaría felicitar al resto de premiados de esta noche. Y bueno, como comentaba Jesús, a lo largo de mi trayectoria científica he recibido grandes reconocimientos y grandes méritos, pero por mi trabajo. Pero este que recibo hoy, la verdad es que me hace especial ilusión porque es un reconocimiento que recibo de mis vecinos. Muchas veces con mis amigos comentábamos, bueno, ¿y el milagrosista para cuándo? Y hoy ya puedo decir que ha llegado ese momento y que me habéis dado este reconocimiento. Además, para mí tiene un valor especial porque me crié en el barrio. Actualmente estoy en Madrid, pero toda mi infancia, mi adolescencia ha sido La Milagrosa, y al final, cuando vuelvo a casa, en mi rutina de fines de semana siempre está el pasear, comprar y disfrutar de La Milagrosa. Y para mí es todo un honor el entrar a formar parte de esta gran familia de milagrosistas. Y también me gustaría agradeceros que hayáis apostado por la ciencia, y en concreto en mí, en una joven científica lucense, porque además con estos reconocimientos es una forma de visibilizar el papel que hacemos las científicas en la ciencia y en la comunidad, y sobre todo en la sociedad lucense. Y por mi parte nada más, quería agradecer a quienes me propusieron para este reconocimiento, a la Federación, a la Asociación de Comerciantes, y a vecinos e industriales de La Milagrosa de Lugo por habérmelo concedido, a mi familia por estar siempre apoyándome, y ahora sí que podré quedar con mis amigos y decirles que ya soy milagrosista. Así que muchas gracias. Y ahora sabes bien que es vivir. No hay tiempo para odiar a nadie. Ahora sé reír. Quizá tenía que pasar. No es justo, pero solo así se aprende a valorar. Y si me levanto y miro al cielo, doy las gracias y mi tiempo lo dedico a quien yo quiero. Lo que no me aporte lejos, si alguien detiene mis pies, aprenderé a volar. Bueno, vamos a pedirlle xa para ir rematando os compañeiros do grupo de goberno de Paula Alvarellos que acompañen a entrega de Olga López Racamonde, concelleiros do grupo de goberno do Concello de Lugo, Ángeles, Noraboa, Mauricio. Van a acompañar os concelleiros do grupo de goberno que están presentes en Milagrosistas a entrega tan merecida como as restantes de Olga López Racamonde. Doña Olga López Racamonde, diplomada universitaria en enfermería, expedido pola Escola de Enfermería de Lugo da Universidade de Santiago de Compostela no ano 92. Experta universitaria en enfermería psiquiátrica pola Escuela de Ciencias da Salud da Universidade Complutense de Madrid. Fecha curso académico no ano 94. Enfermera especialista en enfermería obstétrico-ginecológica, expedido pola Dirección Xeral de Enseñanza Superior e Investigación Científica. Máster en Atención Sanitaria, Gestión e Cuidados, especialidade de Gestión pola Universidade de Santiago de Compostela no ano 2009. 96 formacións en diferentes cursos, xornadas, congresos nacionais e internacionais. Actividade docente, profesora de Fisiología Humana na Escuela Universitaria de Enfermería de Lugo, desde o ano 96, e profesora de Materno-Infantil e Materno-Infantil 2 en la misma desde o ano 2015. Docente de atención ao parto e puerperio de baixo risco na Escola Galega de Administración Sanitaria. Profesora en máis de 30 cursos de formación posgrado na área de conocimiento enfermeiro. Forma parte del grupo de la elaboración de la guía de consulta preconcepcional, parto y puerperio normal y del grupo de elaboración del plan parto y nacimiento del Sergas. Distintas ponencias, comunicacións, ten su haber 59 ponencias, comunicacións, formou parte do comité científico organizador de máis de 50 xornadas en congresos nacionais e internacionais, así como diferentes publicacións en revistas de ámbito internacional. Cofundadora do grupo Prolactancia Materna de Lugo, Vico de Leite, na que continúa como socia. Súa experiencia profesional como enfermeira estatutaria en diversos servicios de hospitalización e UCI do Complexo Hospitalario Xeralcalde. Como enfermera foi responsable do inicio da actividade na Unidade de Enfermería de Anestesia e Reanimación
do Hospital do Bierzo en León no ano 95. A continuación inicia a formación EIR como enfermeira obstétrico-ginecológica matrona na unidade partos do complexo hospitalario Xeral Calde. En esta unidade exerceu como matrona hasta ceder o posto de supervisora. No ano 2010-2011, como supervisora, foi responsable do montaxe e apertura do novo paritorio da unidade de partos do Hospital Lucus Augusti, que supuxo un cambio estrutural e asistencial para as parturientas de Lugo, do que se sinte especialmente orgullosa. No ano 2011, traslada a súa actividade profesional ao Centro de Saúde de San Roque, donde traballa como matrona ou donde traballou hasta o ano 2019, fecha na que pasa a formar parte do goberno do Concello de Lugo. Doña Olga López Racamonte. Quero, Olga, antes de poñerche a canción e de falar dos teus gustos musicales, trasladarche un telegrama que chegaba hoxe pola tarde aquí a Manuel Manuel. Mira, dice así: dende a Academia de Enfermería de Galicia queremos facer chegar os nosos parabéns aos agasallados este ano pola Asociación de Veciños, Comerciantes e Industriais, co recoñecemento de Milagrosistas 2024. Estas congratulacións queremos que sexan dun xeito personal para a enfermeira especialista en xinecoloxía e obstetricia, compañeira e amiga Olga López Racamonte, por este ben merecido recoñecemento, tanto a nivel persoal como profesional. A profesión enfermeira, na esfera clínica, docente ou na política, precisa activos humanos como a ela, entrega, profesión, dinámica, responsable. Bueno, que sepas que o Colexio de Enfermería firma este telegrama Isidoro Rodríguez, que o Colexio de Enfermería quería que hoxe leéramos especialmente este telegrama. Os gustos musicais de Olga López Racamonde están con Jarabe de Palo, volvemos con Estopa e Rosalén, pero vamos a escoitar unha canción tremendamente significativa. Mujer de las 1000 batallas. Hai que vencer nas 1000 batallas. Manuel Carrasco, ano 2012. Foi composta por un ex concursante de Operación Triunfo, Manuel Carrasco. Está inspirada nas mulleres que superaron un cáncer de mama. Mujer de las 1000 batallas, la fuerza de tu mirada, con el valor no se esconde. Hay que plantar la esperanza en el lugar donde duele, para que crezca bien fuerte en el miedo que acompaña. Y sigues tan bonita como ayer, no se despeina el alma. Un pasito más, que sí se puede. Uno y otro más. Mujer valiente, lo que diga está de más. Ya sé que quieres. Bueno, boas noites a todos. Bueno, pois as batallas que hai que vivir na vida e que antes ou despois seguramente todos temos que batallar. Boa noite, veciños e veciñas, premiados, autoridades, presidente e resto de membros da Federación de Veciños Lucus Augusti de Lugo. O meu agradecemento máis sincero e sentido á Federación por este recoñecemento. É un honor que os teus veciños teñan a ben previar a labor desenvolvida a pro da sociedade na que vives. Nada fácil, por outro lado. Moitas gracias a nosa alcaldesa, compañeira Paula Alvarellos. Gracias. Compañeiros, amigos, gracias por estar. Permítanme que diga que estou convencida que somos as pegadas que deixamos, é o que fai que a vida teña valor, teña sentido. A familia é solidarizadora, responsable de cuidar e criar os seus integrantes. Satisface as necesidades de protección, compañía, alimento e cuidado, ben que son enfermeira.
da saúde dos seus membros. Cando se perde unha destas ou máis das súas funcións, comeza a miña responsabilidade, tanto a que levei como matrona, como a que hoxe desempeño na Consellería de Benestar. Coidar a pro do benestar. Pódolles asegurar que non hai para min maior satisfacción que poder coidar. Convencida tamén de que a familia é o noso refuxio de amor incondicional, que nos permite ser a persoa que somos. Permítanme agradecer aos meus pais aquí presentes. Disculpas. Por todo o que levan feito por min, non sería a persoa que son sin vos. Aos meus irmáns, por ser os meus amigos, cómplices e aliados que me axudan a superar os momentos difíciles. A Ana, a miña irmá de feito. As miñas sobriñas e sobriños, que son os meus segundos fillos. A Suso, o meu compañeiro de vida. Polo seu apoio inquebrantable. Sei do teu sufrimento en silencio. Son afortunada de terte, perdonade, o meu carón. A Jesús, o meu fillo, que soubo desde moi novo que as pedras no camiño non están para caer, están para pisar nelas forte e seguir con máis impulso si cabe. Gracias, Jesús, por ser boa persoa. Ti e máis eu sabemos, fillo, que sempre estarei ao teu carón. A todos vostedes, dígolles que vivan e traten de ser felices. Boa noite a todos e a todas. La vida tiene tu nombre, mujer de las 1000 batallas, la fuerza de tu mirada, con el valor no se esconde, hay que plantar. A emoción de Olga atravesando un momento complicado, pero que esta batalla ímola gañar, sin ninguna dúbida. En el miedo que acompaña y sigues tan bonita como ayer. Bueno, eu por a miña parte desexolles, antes das palabras da alcaldesa, un bon proveito, ca cea que nos van a servir, e vamos a poñer este punto e aparte a gala de hoxe. Moitísimas gracias por acompañarnos, ademais é un acto largo e que tuveron vostedes, que tuvestes vos, todos un comportamento exemplar. Vamos a escoitar as palabras da alcaldesa de Lugo. Quero lle agradecer a colaboración co barrio da Milagrosa. Estamos con Paula Alvarellos, alcaldesa de Lugo. Boas noites a todos e a todas. Ahora vou a coller os 8 folios que teño aí guardados e vou a empezar a ler os 8 folios. Bueno, o primeiro que quero facer é darlle a noraboa aos galardonados. Todos eles teñen méritos suficientes para ser galardoados como milagrosistas do ano e, por suposto, formar parte desta familia que é moi importante. Pero especialmente, como acabades de ver, quero darlle esa aperta, esa forza a Olga, a nosa Olga. E podía falar de moitos máis, Susana, Cintia, podía falar de todos, porque prácticamente os coñezo a todos, además teño vínculos importantes con todos eles, pero creo que formaides parte desta familia é algo moi importante. E para todos os que xa formamos parte desde fai anos e xa veredes como marca e deixa huella. Tamén quero darlle as gracias a Jesús,
A Jesús e a toda a asociación. Personalizo en Jesús porque sempre falamos de Jesús cando falamos da asociación, de Luis Abel, de Miguel Ángel, de todos, pero sempre falamos de Jesús. Entón, quero darlle as gracias por toda a colaboración que fai co Concello, ca institución. Sempre que chamamos a Jesús, Jesús está aí. Nos procuramos tamén estar sempre que Jesús nos chama. E a todos os veciños, para atender a todos os veciños, que ao final o que fai esta asociación, atender as necesidades de todos e todas as veciñas, pero non só deste barrio, sino de toda a cidade. Por lo tanto, quero darlle tamén gracias a Jesús e tamén darlle gracia por esta velada. Hoxe esta velada foi especialmente emotiva, non só por esta última parte que todos acabamos de presenciar, sino tamén por las declaracións de amor. Hoxe sorprendeume. Levo moitos anos, pero moitos anos vindo aquí, pero nunca vin tantas declaracións de amor e tan bonitas. As parellas, os fillos, os netos. Por lo tanto, Jesús, creo que este ano xa superaches todo, porque vai a convertirse en unha festa do amor. Eso creo eu. Bueno, eu non quero enrollarme. Sí que é certo que quero tamén dar as gracias a todos e a todas as veciñas de Lugo. Para min é un orgullo o primeiro ano como rexedora nesta festa, pero non o primeiro ano na festa da Milagrosa e dos milagrosistas. Por lo tanto, saudar a todos os galardonados, especialmente tamén a Valentín, por súa xenerosidade en todo momento, en toda a súa vida, que creo que hai que recoñecer esa xenerosidade. Pero tamén hai que saber irse, Valentín, e ti o sabes. Moitas gracias a todos e que pasemos unha boa velada. A comer, que xa toca. La vida tiene tu nombre, mujer de las mil batallas, la fuerza de tu mirada